A provincia da Coruña leva escrito no seu ADN que sairemos desta. Porque provincia da Coruña é ter máis costa ca ninguén para sair a toda costa. É aprender das nosas rías e saber que detrás das horas baixas veñen as altas. Provincia da Coruña é saber que non é a fin do mundo, senón outro principio. Provincia da Coruña son faros que aluman camiños e camiños que dan luz ao mundo. Provincia da Coruña é Rosalía, Emilia, María, e Luís, Mario, Miriam, Pedro, Raúl, Ana. Provincia da Coruña é ter carácter, é ter norte de sobra e nunca perdelo. Provincia da Coruña é ter un mundo para vestir o mundo. É construir novos horizontes e saber que o vento nos ensinou a voar alto. É forza, é pólvora. É levar miles de anos resistindo treboadas. É ter o que hai que ter para sair desta máis fortes, máis xuntos. Provincia da Coruña. Temos o que hai que ter para sair desta.
non gol. Plásticas, las de Salvador, absolutamente que no son naturales, y oye, con un equipo de año. A ver si busca las castañas. Muy bien jugado ahora para Tara. Muy bien, Tara. Bueno, pues por lo pronto vemos defensa sincero, como xa falábamos antes por parte do apoio, non? Un bloque central sólido, un arma 2, activos 3, non? Pues es el movimiento xa o balón que está xa a xogar no pabellón de Tarrio. Vemos a Marcos Vázquez que busca una situación favorable para Álvaro, que transforma o primeiro gol. Tremenda calidade de Marta Rodríguez. Pablo Garrido empezou o partido moi intenso, xerando moitísimas ventaxas. Agora para el extremo Iván Fandiño, gol Iván Fandiño, gol 1-0. ¿Qué tal? Bienvenidos a este pabellón municipal Vila de Noia en Carballo. Pues hasta final la senior masculina, esta Final Four autonómica da Federación Galega de Balonmán. E benvidos tamén ao canle de YouTube da Federación Galega,
Tenemos por diante un partido espectacular entre o Balonmán Culleredo, equipo da casa, equipo de aquí de Coruña, e o MC360 Apoio Artai, que loitará por esa posición a fase de ascenso a primeira estatal. Teño comigo aquí o meu carón a sabiduría personificada, esa elocuencia na voz do balonmán galego, Santiago Garrido. Que tal, Santi? Que tal, Pablo? Moi boa tarde, como estás? O meu carón aquí a miña dereita, como autoridade local, que teño a Manu López. Que tal, Manu? Moi boas, aquí preparados para a final xa. Vamos a piques de comenzar después de esa final femenina, para comenzar esta fantástica final masculina después do tremendo espectáculo que nos brindaron estos equipos na xornada de onte. Partido do Balonmán Culleredo contra o Acanor Novas Valinox B, partido espectacular dun nivel tremendo de balonmán, unha intensidade tremenda. Preparámonos agora para os prolegómenos deste partido, para este protocolo inicial, esa presentación que en breve estaremos paso a aportación do speaker do pabillón, que fará este protocolo, decimos, espectacular, e do que disfrutaremos con vos aquí no canle da Sedación. Aproveito para animaros a participar no chat, os lemos os mensaxes que nos mandades, e podedes interactuar connosco nese chat de YouTube. E despois desta presentación faremos un pequeno análise do partido que temos por diante, os nosos analistas Santi Garrido e Manu López. Esperaremos un sintres a que dé lugar esa presentación. Sabemos que apáganse as luces do pabillón. Tamén aproveito para nomear os colexiados do encontro Andrés Rosendo e Pablo Barreiro, os colexiados para impartir xustiza hoxe, e dos que esperamos falar pouco e ben deles neste partido. Son os equipos que xa se sitúan na zona que lle indican os voluntarios da organización, e tamén facer alusión a ese Día das Letras Galegas que estamos a vivir hoxe nesta data, e que celebramos, non, como memoria a nosa lingua, a nosa cultura, e como dicía antes tamén a noso balonmán, que goza dunha saúde espectacular. E probadelo este evento, esta festa do balonmán autonómico, esta competición que estamos a nivel moi alto. E como dicía, dou paso a voz do speaker. Final da Final Four autonómica categoría masculina, onde se van a enfrentar o Balonmán Culleredo e o Apoio Artai. Pois imos dar comezo coas presentacións. Imos a presentar os xogadores do Apoio Artai. Número 91, Santi Picayo. Número 6, Daniel Barea. 4, Santiago Calvo. Número 9, Fernando Mosquera. Codaza 7, José Manuel Núñez. Número 3, Alberto Bao. Con número 19, Martín Rodríguez. Con número 7, Omar Mosquera. Con número 15, Pedro Parcero. Número 26, Aitor Vilarrodrigo. Con 21, Alberto Domato. Número 10, Quique de la Torre. Con número 1, Carlos Laranjeiro. Número 8, Tomás Balea. Número 13, José Veloso. El número 73, Alberto Alonso.
número 28, Rodrigo Rodríguez. A destra, o Pollo Artai, David Parcero. E agora chega o momento de presentar os xogadores do Balonmán Culleredo. Número 24, Pablo Giraldez. Número 1, Antonio Vieiro. Con número 2, Javi Sánchez. Número 7, Miguel Casal. Con 8, Iago Franco. Con número 13, Reiki Stinarsson. Con 14, Marcos Vázquez. Con número 19, Dani de Salvador. Con 23, Álvaro Fernández. Con número 27, Iago Ferreiro. Con número 36, Carlos Pereiro. Número 54, Diego Gago. Número 77, Mario Crecente. Número 79, Darío Pérez. Número 99, Aresio Rosende. Y número 5, Pablo Gómez. A destra, o Balonmán Culleredo, Iván Pan. Arbitraron o encontro Pablo Manuel Barreiro e Andrés Rosendo. A continuación, escoitamos o himno galego. Espectacular este himno galego, espectacular esta presentación dos equipos, esta festa do balonmán galego, un ambiente espectacular aquí no pabellón Vila de Noia, en Carballo, unha canteira que respira balonmán por todos os costados, unha vila que respira balonmán por todos os costados. Falábamos de primeiro análisis que faremos
brevemente antes de comenzar o partido. Santi, coméntanos un pouco que podemos esperar desta final. Un partido igualadísimo, Pablo, un partido de altísimo nivel, no que temos xogadores no campo que, en fin, sobra calquera tipo de presentación, xogadores por parte do Culleredo como a Álvaro, como a Iago, como a miña perdición no balonmán galego, como é o caso de Pablo Giraldez, non? Na portería rugby, esa ametralladora, non? Nos contraataques, non? E por parte do Pollo temos o seu buque insignia, non? Na portería, peza clave no día de onte, Santiago Bomba Picallo, non? E temos xogadores da entidade de Omar Mosquera, Santi Calvo no bloque central, e xogadores, a miña perdición no outro lado como é Alberto Bau, a túa tamén, compartimos devoción e compartimos sentimento por Alberto, non? E tamén o espectacular Bomba na portería do Pollo. E Manu, que podemos esperar? Que crees deste partido, desta final que temos por diante hoxe? Un Culleredo con moitísimas gañas de ir a fase, un Pollo que non vai poñer as cosas nada fáciles. Resulta moi difícil ser objetivo na xornada de hoxe, xa que coñezo a todos os xogadores do balonmán Culleredo, pero esperemos que sexa un espectáculo, que sexa unha final digna desta Liga Primeira Autonómica Galega. Víamos nas imaxes que nos ofrecía este streaming o equipo casi completo do balonmán Cañiza feminino, que viñan aquí a ver esa disposición desa final femenina, que están aquí tamén a disfrutar da final masculina, e que están a darlle movimento, a darlle cora a esa mirada do pabillón Vila de Noia. Quedan uns segundos para o comezo deste partido. A final hicimos un partido que dará acceso a un destos equipos a fase de ascenso a Primeira Nacional. Se sacan 6 ao equipo que se clasifica para ese evento. Desexamos que consigan ese éxito e podamos contar con un equipo máis en Primeira Estatal nesa liga, nese grupo galego. E comeza o partido con o balón en movimento o balonmán Culleredo, xogadores de talla nos laterais, con Iago Franco no lateral dereito e Álvaro Fernández no lateral esquerdo, con Marcos Vázquez Chos no centro dirixindo coa súa calidade. Temos a Darío Pérez no pivote, extremo dereito para Dani de Salvador, extremo esquerdo Javier Sánchez. Para Javier Sánchez. Vamos a esa disuasión arriba dos doses de Polo Pollo Artai, una disposición táctica distinta. E vemos esa finta de brazo de Iago Franco, cambiando balón de man, facendo ese movimiento de molino coa man esquerda. Espectacular esa capacidade para cambiar o balón de man. Marcos Vázquez de 2 contra 2, agora enfréntase a sólida defensa do Pollo. Veremos se o Pollo é quen de impoñer esa solidez defensiva que lle caracteriza, que onte tivo problemas para demostrar, pero que hoxe queren discutir este partido a un balonmán Culleredo que quizáis ten máis fondo de armario, máis recursos para darlle a volta ao partido e cambiar a disposición, pero un Pollo que promete dar guerra, non? Alberto Bao xogando para a zona esquerda, onde Martín Rodríguez xoga con Fernando Mosquera, viaza de pasivo agora Dani Balea no lateral. Ten que buscar unha acción definitiva para Alberto Bao, que ben xogada esa acción de cruce, limpando o espazo para Alberto Bao. Alberto Bao que non precisa máis para conseguir ese éxito. Un Alberto Bao que dicíamos onte, non, que podemos usar a súa maxia a Pingas ou a Caldeiros. Onte foron Pingas e hoxe parece que ten Caldeiros. Pero que ven o traballo previo desa cinta con saída larga, o punto forte de Dani Balea arrastrando a defensa, e como veíamos como Alberto recibía en proximidade e soltaba ese lanzamento próximo a cabeza de rugby xa para tratar de noquealo non nos primeiros intres do partido. Tremendo lanzamento agora de Álvaro Fernández, lanzamento lonxano que transforma a bomba que está a buscar o balón. Pide disculpas porque parece que tiña motivos para anticipar ese lanzamento. Lamentase, sempre temperamental ese Santi Picallo Bomba, que é parte do espectáculo que hoxe temos na pista. Martín Rodríguez buscando na zona dereita Dani Balea. Dani Balea xogando para Martín, xoga directamente con Fernando Mosquera. Fernando Mosquera que atopa unha das grandes dificultades deste partido, que é Rombi Pacheco, a portería do balonmán Culleredo. Álvaro Fernández buscando espazo, Marcos Vázquez chega o balón a extremo dereito, Daniel de Salvador con ese armado baixo. O segundo gol do seu equipo, ese 2-1. Sinceramente, levamos menos de 3 minutos, pero as sensacións que me está a transmitir o Pollo son moito mellores que as de onte. Sí, o Pollo ademais o protexamento na primeira liña o mesmo que onte, xogando con Dani Balea, que agora parece estar máis. Que golazo agora de Martín. Martín Rodríguez, xogador capacitado para sacar rédito desas accións. A calidade que ten Martín, a que atesora ese xogador
chega agora Iago Franco, aparece a primeira intervención da bomba, que ten valor doble porque poñe ese balón nas mans de Fernando Mosquera, campo a campo, brinda ese balón, e pongo 2-3, o Pollo que comeza por diante. Falabas antes que veías quizás máis atinado o Pollo. A primeira liña do Pollo ten un potencial indubidable, non? Ademais, cando asocias a Martín con Alberto, son unha primeira liña moi móvil, moi dinámica, con moitísima capacidade para xerar desequilibrios. Se Dani Balea adquiere profundidade, que tamén ten lanzamento exterior, pode ser unha combinación letal. Vemos esa circulación interior de Daniel de Salvador. Transición agora para o Pollo, que quere chegar e marcar. Alberto Bao, que parece que está inspirado hoxe. Manu, quería preguntarte, ti que coñeces ben ao Culleredo, quería preguntarte se botas en falta algún xogador que tes especial interés en ver na pista hoxe? Agora mesmo a todos, realmente a todos, pero sí que sorpréndeme que non saia Mario Crecente no extremo esquerdo, por exemplo, de titular, e tamén sorpréndeme esa disposición defensiva con Chos facendo un segundo, cando é habitual no cambio ataque-defensa, pero veremos, queda moito partido. O armado agora de Fernando Mosquera, boa execución dese lanzamento, como 2-4. Vemos que non están a facer cambio ataque-defensa, non? Sí, xogan unha transición rápida, está a cambiar aquí Carlos Pereiro con Darío, que aí temos como vai directo ao cambio. Xogan sempre rápido esa segunda oleada, ese contragol, e incorpórase xa. Sí, porque quizáis hoxe non penaliza tanto meter cambios ataque-defensa, porque contra un equipo como o Pollo Artai, que non aprieta excesivamente esa segunda oleada, pois que quizás que dalle máis tempo, non, ao equipo para replegue, para os cambios. Álvaro Fernández que busca ese lanzamento, pero a xogada quedaba invalidada. Que bo traballo do Omar Mosquera, non? Que está a adquirir profundidade nesas situacións de permuta por zona central, tanto para Álvaro como para Iago. Omar é un defensor durísimo, que se quen de neutralizar esas trayectorias para o lanzamento exterior pode xerar moitos problemas no ataque, o Culleredo. Omar Mosquera, que celebramos tamén que este na pista, porque cando Omar Mosquera toma decisións pasan cousas. Moi ben. Santi Picallo ben, anticipaba ese lanzamento, e celebrado así, con ese ímpetu que lle caracteriza. Alberto Bau que chega a área contraria, Alberto Bau que se eleva, e aparece Rugby, que non se vence. Boa intervención de Rugby, non moi vistosa, pero é certo que os porteiros habitúan a irse ao pau do lanzador nesas accións, pero Rugby mantivo ben, esperando ese lanzamento cruzado tan típico de Alberto, con moito acerto sacou ese pé dereito. Ademais, un lanzamento no que tiña brazos diante, non foi quen de ver exactamente ningún momento, nin a localización do lanzamento, co cal aí moi ben permanecido estático para logo sacar ese pé dereito. É que ata cando non fai nada o fai ben Rugby Pacheco. Unha cousa espectacular este porteiro. Chos, menuda finta acaba de facer Chos, que dame igual que sexan pasos. Espectacular acción individual de Marcos Vázquez. Increíble ese quiebro. É verdade que non sei se foron pasos ou non podo decir nada, pero a acción foi espectacular sen dúbida. Xoga o Pollo Artai, tras do sur central Alberto Bau, un xogador que onte descansaba na primeira metade, dando minutos a Alberto Alonso, perdón. Ese xogador con o 73 que non está no campo agora. Xogaba Alberto ahora buscando a Omar Mosquera, pero Álvaro Fernández que lle ganaba por diante. Transición agora a Iago Franco, ese lanzamento exterior, e aparece Santi Picallo, bomba con man e pé, consigue rexeitar ese balón, e a bomba que comeza o partido un nivel espectacular, E cando Bomba pasan cousas, non? Tamén. Bomba é un porteiro que xa dicíamos, non? Falaban no chat, hai que lanzarlle arriba, non? Por unha cuestión meramente anatómica, non? É lógico, non? Pero que é un porteiro que crecese moitísimo e que non é tan sinxelo, tan doado como semella visto desde a pantalla, Xoga Martín Rodríguez para a esquerda para Dani Balea, recibía ese agarrón por detrás. Creo que sanción disciplinaria requería esa acción, pero os árbitros que non queren ensuciar o partido, quizáis sen seguir, entenden que 7 metros é suficiente castigo para a defensa. Vemos a Fernando Mosquera que disponse a lanzar este 7 metros. Boa acción agora de Fernando Mosquera, imposible lanzalo máis asustado. Ese balón que forte que impacta no pau. Rugby que non pode detelo, Rugby que apunta a ser un dos protagonistas neste encontro.
Álvaro Fernández buscando zona izquierda, Marcos Chos en contra, Oco. Hoyo con ese recurso de calidad de Marcos Vázquez, esa rosca que a piques está de entrar na portería. Sí, o Colleredo está a encontrar boas accións de lanzamento, pero sí que é certo que a actuación da bomba está sendo claramente diferencial. Esta acción quizá un lanzamento un pouco risco, moi pouco elaborado. A continuidade agora de Dani Balea. Moi claro, outra vez. Ben xogado este lateral esquerdo que parecía que non podía sacar ese balón, pero que fai no chegar a Omar Mosquera. Omar Mosquera que sempre rasca algo nas xogadas nas que colle o balón. Fernando Mosquera preparado para ese lanzamento, aguanta Rugby que toca balón, pero balón que entra. Malas noticias para o Balonmán Culleredo cando Rugby non está acertado nesas accións, que a verdade é que os porteiros tamén empreganse con eses momentos, non? Hai porteiros que parece que todo o que tocan son éxitos, outros días nos que, como hoxe, non? Que parece que Rugby toca o balón, fai ben acción, pero o balón acaba entrando. Sí, pero reseñar unha cousa, quizáis o factor diferencial entre o apoio da xornada de onte coa xornada de hoxe está únicamente a residir na velocidade de xogo que está a imprimir Alberto Bao e Mais Martín, non? Dani Balea está a ser a consecuencia dese dinamismo na primeira liña, non? E cando esta xente móvil cintadora que xera moitísimos desequilibrios, que aínda por encima asocianse perfectamente e acóprense de maravilla, xeran moitísimas ventaxas, e Dani Balea está a responder neses cruces longos. Fernando Mosquera moi atinado nos 7 metros, nesta ocasión con un pelín de sorte en o extremo tamén, a pesar do primeiro lanzamento que Rugby detivo, logo xa foi quen de subilo, e vexo tamén o traballo defensivo, e que eu son verdadeiro devoto o traballo defensivo do apoio desas decisións pares dos dous, que resulta certamente sinxelo cando ves quienes defenden aí, tanto Martín como xogadores como Alberto que poden defender perfectamente, incluso Dani Balea, non? E sobre todo esa 6-0 con Santi Calo, e con Omar Mosquera no centro, que cada unha das tentativas que van ao centro buscar lanzamento exterior, que é unha das armas do Cullereo, están a subir, gañar profundidade, defender duro, neutralizarse uns para uns. Manu, ti que coñeces ben o Culleredo, que armas ten o Culleredo para cambiar esta situación inicial? Comezan as rotacións, se parecenme moi acertados, saiu con 2 lanzadores en cada un dos laterales, e non costaba conseguir ninguna acción de éxito dentro dos 9 metros, e agora sí que é verdade que a entrada de Aresi vai dar moita potencia na finta nese lateral dereito, que é moi necesario, e a entrada de Iago Ferreiro vai por a calma, que non estaba en por Chos, a pesar de ser un jugador moi acostumado a manexarse ben neste tipo de situacións, sí que estaba un pouco desacertado. Aresi, terremoto, Rosende, el lateral dereito que onte revolucionado o partido, foi o máximo goleador do partido onte con 6 goles, creo. Sí, con 6 goles o máximo anotador do partido de onte das semifinais masculinas. Álvaro Fernández xogando para Aresi que busca ese lanzamento con ese armado baixo, recolle o rechace, e Aresi que fai todo, consigue marcar ese gol por o 3-6. E tamén que o lanzador do Culleredo que buscaba era revolucionar o partido e cambiar cousas, Aresi que o partido é outro cando está no campo, para ben ou para mal, non? Ten que estar, sí. Aresi ten que estar nese tipo de situacións, buscas unha reacción rápida, 4 goles de vantaxe nos primeiros 9 minutos, e aí o temos xa facendo unha defensa mixta nesta inferioridade do Pollo, que non sei moi ben por que foi a exclusión. Dicen que polo trastoque famoso, non por falar, por discutirse quizáis a Andrés Rosendo, decisión arbitral previa, ese peg que parecía nese balón dividido. Pois inferioridade agora para o Pollo Artai, uno de Alberto Bao que non podrá participar porque ten esa defensa mixta, pero que chega con ventaxa para Dani Balea, e Dani Balea consigue esa entrada por fora, con moito mérito consigue ese lanzamento. Quizás recibió un empurrón no aire que quizás podía supoñer certa sanción disciplinaria. Sí, veremos como se ven a castigar esas accións. Xa vimos antes o agarrón neses 7 metros ao Pollo, nos primeiros minutos tampouco foi sancionado, parece que están sendo bastante permisivos. O Ferreiro xogando no centro para Álvaro Fernández, ese lanzamento a Pollo que apenas está de romper as pancartas da Federación Galega. Non se lle pasará a factura logo, pero certo é que cando está Álvaro Fernández no campo, quizáis teña que ter un seguro o responsable do pabillón. Xoga Alberto Bao no centro, Martín Rodríguez na esquerda, Dani Balea na dereita, xogando agora sae Pedro Parcero da súa posición, apoia Fernando Mosquera buscando entrada por fora, ese recurso, lanzamento de rosca que detén Rugby, pero había falta previa.
Vemos que a todo tempo lle queda ao Pollo Artai para recuperar ese xogador excluído. Se entra pronto, a vida me hace pasivo agora. Xoga Dani Balea intentando topar un espazo, recibe a falta. Terá que rematar este ataque Cedo o Pollo Artai, se quere tener alguna posibilidad de marcar. Este 3-7, buscar o oitavo gol o partido. Alberto Bau busca, rebusca nese oco, recibe de novo a falta. Eu creo que estará para entrar xa o sexto xogador. Balón para Martín, que elevase. Martín que casi saca o balón do estadio. Xoga o balón Culleredo. Iago Ferreiro, perdón. Ese lanzamento en apoio que impacta no Longueiro. Precipitadísimos os ataques do Culleredo, non, que introduciron no lateral dereito Aresi, que pode buscar situacións de 1 para 1, pero que non está se queda chegando ao balón. Están a forzar lanzamentos como tanto a anterior tentativa, se mal non me lembro de Alberto, como esta do número 27, que quizáis son accións, xa digo, de Iago Ferreiro moi precipitadas que precisan de maior elaboración. Ese pé arriba de Rugby, espectacular. Como detén ese lanzamento de Fernando Mosquera, que se lamenta mientras baixa. Increíble esa acción de Rugby. Xoga Iago Ferreiro para Fernández, xogando para Aresi. Que é un xogador que cando chega a velocidade imparable, auténticamente imparable. Aresi, terremoto, Rosende. Non sei se un contra un, que espectacular. Como aparte que chega con un impulso, con unha horizontalidade, pero é capaz de sacar ese lanzamento arriba, que para os porteiros é complicadísimo, porque aparte de un lanzamento moi seco, é moi cercano, non, ao porteiro. O Pollo que ten todas as súas os huestes no campo. Boa circulación agora de Pedro Parcero, pero moi atento Pablo Giraldez para a ledicia de Santi Garrido. É un xogador que está en calquera lado do campo, gustame moitísimo, xa o dixen sempre, non? Víamos como agora está pendente, estaba Criminaleros e compañeiro, a comunicación do exterior, non se dera de conta que había que circulara, non? Pero ainda estaba el pendente para axuda. Xoga Alberto Bau buscando as cosquillas a defensa. Alberto Bau que decíamos, non, que hoxe parece disposto a desplegar todas as súas artes, a súa maxia que ten este xogadorazo, o Pollo Artai. Xoga para a dereita Dani Balea, esa imprecisión agora Martín Rodríguez, que pesca ese balón. A mí hace pasivo agora, terá que buscar ese lanzamento, e non podéis decir que non o esperaba ese lanzamento de Cadeira. Chega Javier Sánchez en contraataque, ese pase milimétrico tan característico de Rugby que xa vimos en moitas ocasións, e que este é o camiño quizáis do Culleredo, non? Que está a facer defensas moi longas. Está a costar agora ao Pollo encontrar, a topar situacións de lanzamento. Está a castigar en transicións. E non quero dicilo, pero é a verdade, froito desa participación defensiva de Giraldez, tamén de Aresi con esa profundidade, pero que aporta moitísima solidez e aporta moitísima axuda. Cada vez que, por exemplo, están a encarar a Álvaro, están a filtrar o que vai saído ao débil, aí está Giraldez na axuda. E sobre todo tamén Aresi con esa profundidade, neutralizando a Martín nas súas trayectorias naturais en carrera tamén, non? Din que se che toca Pablo Giraldez, curache cualquier enfermedade que teñas no corpo. Que tes alopecia, que te toque a calva Pablo Giraldez. Xoga o balón Culleredo. Xoga o balón Culleredo agora, hai que limpiar o campo. E falando desa profundidade defensiva, non viamos como agora o 2 estaba moi profundo, 9-10 metros, o traballo do exterior estaba quizáis un poquinho máis afastado, e o Mar Mosquera detectou esa situación perfectamente para meter ese pequeno corte por zona exterior e definir con maestría, con moita tranquilidade. Xoga o balón Culleredo, Pablo Giraldez para Miguel Casal. Miguel Casal apóyase no lateral esquerdo. E agora pausa de hidratación e tempo para o análisis destos primeiros 15 minutos con este marcador 5-8, no que o Pollo Artai comezou moi ben, o Culleredo que parece que está a recuperar o pulso ao partido, Manu.
Sí, a verdade é que sorprende a pouca capacidade goladora de Culleredo, que é o máximo anotador na liga regular. O vou facer do Pollo, sen dúbida, os primeiros minutos cun Bomba moi inspirado, e agora sí que vemos como que as rotacións está a saber sacar moito máis partido Culleredo a esa ataque posicional, e veremos se pode recuperar estas accións de defensa e contraataque, como falabas antes con Giraldez, moi inspirado, moi acertado, a profundidade de Aresi, que é un acerto total telo no campo en partidos como este, e veremos se consiguen apretarse pronto e darnos espectáculo. Santi, ¿qué podes aportar estos primeros 15 minutos que por la miña parte creo que pasaron voando, Sí, o partido está a ser moi entretenido. Ben é certo que xa o Pollo dende comezo con un 5 no marcador está dominando o partido, pero esa incorporación de Aresi no lateral dereito está dando maior dinamismo, maior mobilidade de balón. Esa aposta que dicía Manu non de sair de inicio tanto con Álvaro como con Iago na primeira liña, ben é certo que aporta moitísimas estacións de lanzamento exterior e consecuentemente o xogo con pivote, pero que tiña perfectamente diseñado xa a piza, non, por parte do Pollo. Esa introducción de Aresi no lateral dereito pode dar o que está dando xa uns para uns situacións de emparellamentos directos e continuidades sinceras que están a... Tamén os do Pollo está sendo consciente disso, están xerando moitísima profundidade. Agora Fite Martín como sube, gana liñas, non, para impedir que xogue coa súa trayectoria natural. Miguel Casal que encara, Santi Calvo busca pivote, a Pablo Giraldez que loita con un guerreiro ese balón, continuidade agora, ameaza de pasivos, el lanzamento de Cadeira que o trampa Bomba. Ben Bomba nese anticipando ese lanzamento, estaba aí, había que estar, Pues agora un xogador no chan, levouse un golpe, non estou seguro que en ese Dani Balea, non estou seguro, pero bueno, parece que a cousa non vai a máis. Dani Balea que ponse en pé, parece que levou un golpe nas costas, pero Dani Balea tamén é un xogador correudo, difícil abatir a este xogador que seguirá no campo e seguirá aportando ese lateral dereito, ese xogador zurdo diferencial non que ten o Pollo Artai, que non é habitual ese xogador de ese perfil que se manexa coa mano zurda nesta Final Four. Feito, estou a pensar, non sei se algún zurdo que xogue no lateral desta Final Four nos outros equipos. Estou a pensar e creo que non, todos xogadores destros. Non sei se pase milimétrico, Daniel de Salvador que transforma, esta é unha das grandes armas do Culleredo, esos pases de quarterback de rugby, que o celebra con esa sobriedade que lle caracteriza, esa sangue fría islandesa, e que pon 6-8, hai moito partido por diante. Dani Balea buscando ese espazo, Dani Balea con ese lanzamento cruzado, Dani Balea aportando desde ese lateral dereito. Nueva acción agora do zurdo de Pollo. Vemos ese intento agora de Álvaro Fernández. Ese deslizamento en sentido inverso de Omar Mosquera cara a zona exterior, que está a aproveitar sincrónicamente para ir hacia o centro Dani Balea, incorporar moi ben o bote e o ciclo de pasos, e logo está a cruzar o lanzamento. Penso que xa están a dicirlle a rugby, porque nas dúas ocasións anteriores tamén repetiu esa mesma metodoloxía de lanzamento cruzado. Sí, Álvaro en defensa está sufrindo moito tamén esas accións dun contra un, cando se queda con moitos espacios, está sabendo aproveitalo moi ben o Pollo, como vemos nesta última ocasión. Boa continuidade agora por parte do Balman Culleredo. Ameaza de pasivo agora, intentaba Alessio Rosende con ese xiro. Está a responder ben a defensa do Pollo, porque Alessio é un xogador moi complicado de defender. Intento agora de Iago Ferreiro, moi sólido Omar Mosquera aí no centro. Un animal. Capaz de resolvelo o Balón Culleredo, buscando esa acción que parecía unha pantalla para Álvaro Fernández. Ganó a todos, pero a Bomba non. Santi Picallo que estaba atento a ese lanzamento. Santi Picallo, un dos artífices desta victoria momentánea do Artai. Saca a relucir o seu brazo Alberto Bao, esa Maxia Caldeiros, saca Alberto Bao, un auténtico privilexio este xogador, como se sostén no aire. Esta vez sí que ese lanzamento cruzado tan característico sí que consigue ese éxito, non? Resucitando o termo que emprega moitísimo Manu, non? O diferencial do partido para o Pollo pode ser Alberto Bao, non? E que se quere xogar a un ritmo moi alto, tremendo lanzamento de Miguel Casal, que se sacou da manga. Que potencia. Lanzamento arriba, potencia inusitada, pero teño que dicir que creo que as porterías desta instalación están ben preparadas para soportar os lanzamentos. Recordemos que aquí a destra David García Pichel, que o víamos antes
pola grada como parte da organización, a que lle mandamos tamén un saúdo. Non hai dúbida de que esas porterías están ben afianzadas. O brazo autóctono máis potente que xa máis verás na túa vida. Chega o balón a Pablo Giraldez, que dalle a continuidade a Aresi Rosende. Se impacta ese lanzamento no longueiro. Contraataque agora para Fernando Mosquera, que frena o balón que chega detrás da espalda. Orden. Showtime. Agora los xogadores do Pollo Artai dando espectáculo, ocultando ese balón detrás da espalda. Fernando Mosquera, unha xogada totalmente intencionada para despistar os defensores. Alberto Bao xogando, buscando a Omar Mosquera que se xira. Ferreiro para evitar os 7 metros. Moi atento e protexer tamén ao seu compañero quizás dunha posible exclusión, non? Esas xogadas importantísimas. Álvaro, que semella estar a sufrir moitísimo en defensa, precisa axudas todo o rato. Pues agora a acción de Alberto para a dereita. Creo que era Alberto Alonso o que xogaba na dereita. Sí, Alberto Alonso, que ocupa o lateral dereito agora. Quique de la Torre no lateral izquierdo por parte do Pollo. E o Balonmán Culleredo que xoga agora con este 7-10 en contra, intentando recuperar distancia. Cando vamos a entrar agora nos últimos 10 minutos desta primeira metade. Iago Ferreiro organizando ese ataque. Quizás esa disuasión de Alberto Alonso tan arriba, cando Iago Ferreiro encara, quizás está deixando demasiado só a Santi Calvo para defenderse un contra un. Quizás estar un pouco máis preto, non, para darlle solidez á defensa. Sí, pero está funcionando bastante ben. Sí que é verdade, boa bola de Mario. Agora de Mario Crecente. E a primeira conexión que facían co extremo, e a verdade é que sí están a topar bastante solucións. Esa boa acción plástica de Mario Crecente, tamén unha forza importante deste Balonmán Culleredo. Xogador tamén impetuoso. Xoga Alberto Bao no centro, presión dese lado esquerdo de Aresi Rosende. Xoga Alberto Alonso buscando ese oco. E aí vemos como Tris deuse conta e xa meteu a Iago Franco aí no centro da defensa para solucionar todos esos erros. Alberto Bao que ben despréndese do seu oponente, pero tamén moi ben. Tamén moi ben ese contraataque de rugby, ese repliegue de Alberto Alonso. Un xogador que suma moito a Alberto Alonso. Alberto pedía ya tempo morto a pizza. Sei que debe de estar xa un tanto reventado, casi diríamos, sería o termo máis adecuado, non? Son moitos minutos, a intensidade é moi alta, o dinamismo do xogo tamén é moi alto, pero Alberto é increíble. O truco de magia que acaba de sacar Alberto. Nada por aquí, nada por alá. E o gol que transforma Alberto Bao. Non lle perdonaríamos a Pizza que hubiera perdido o tempo morto, Non. Privaríamos de disfrutar desta xogada espectacular de Alberto Bao, que é outro home, outro home diferente do que estaba onte no campo. Vemos agora a Mario Crecente sacando ese balón para Iago Ferreiro. Outro novo balón para o Pollo Artai, que está a construir un encontro moi sólido. Moito lanzamento en apoio do Balonmán Culleredo e polo de agora ni un só gol. Estánse a equivocar nesas accións, no que apenas consiguen combinar con pivote. Está moi cerca, chegan a xogar moi cerca dos 6 metros e sorpréndeme moitísimo. Disosións moi arriba nos douses do Balonmán Culleredo. Esta acción na que Alberto Alonso superaba a Diego Gago. Aguinagago, o bautizaban onte no chat, Aguinagago, Julen Aguinagago, que terá que estar 2 minutos no banquillo. E agora a superioridade para o Pollo, que terá que aproveitar tamén esta situación de ventaxa con ese doble pivote. Balón para Alberto Alonso que busca esa superioridade. Falta en contra, non sei se do pivote, non sei se pasos. Estou seguro que pitou Andrés Rosendo, pero en calquer caso, balón para o Balonmán Culleredo, agora que xoga en ataque para recortar distancias. Non sei, cambio defensivo tamén con Veloso, creo, non, con José Manuel Núñez no centro da defensa, sustituindo a Omar Mosquera, que quizáis pedía un pouco de aire, non? Balón para o extremo dereito, Pablo Gómez Coxe armado, que con moita calidade abriu o brazo e sacou da fórmula a
Santi Picallo para transformar e poñer o 9-11. O xogador xuvenil desta final. Culleredo que se aproxima ao Pollo Artai a esa distancia de 2. Quizáis que poderá aproximarse suficiente para chegar empatado ao descanso se a tendencia segue sendo a mesma. Vemos agora o intento do Pollo pola zona dereita, consigue rematar e falaba Manu aquí da presenza dese xogador xuvenil de Pablo Gómez. Non sei se ten algún xuvenil máis no banquillo, o Culleredo, pero a verdade é que ten unha xeneración de xuvenis moi potente. Sí, o primeiro salto xeracional, a primeira promoción de xogadores que vai sacar o primeiro equipo, e a ver que rendemento lles dan no futuro. Están a traballar moi ben a canteira e tense que ver recompensa nos próximos anos. Aquí falábamos con Iván desos xogadores que nomeaba e que participaban nesta temporada no equipo, e que foron moitos os xogadores que participaron nese primeiro equipo. Vemos que hoxe está no campo nun momento no que se está a xogar toda a temporada e confía plenamente nun extremo dereito como Pablo Gómez. Iago Ferreiro buscando esa acción, balón para Aresi Rosende. Aresi buscando pouco, xoga moi ben para o extremo, non atopa pouco para entrar, falta ataque e infracción por parte do Balman Culleredo. De contraataque agora Quique de la Torre, o que busca esa penetración por la zona exterior, pero aparece Rugby, tremenda esa acción de Rugby. Xoga o Balman Culleredo a xogar primeira liña do Balman Culleredo. Miguel Casal, centro Iago Ferreiro, Julen Anguina Gago do pivote nese cruce. Aresi Rosende busca esa finta de brazo. Agora esa acción que leva golpe na faciana. Non sei se ese golpe foi co balón, Non sei, a ver. En cualquier caso, exclusión agora para Josiño. Aí se fora e gozará de esta superioridade agora o Balman Culleredo, dirixindo Chos no centro, Aresi Rosende na dereita, Miguel Casal na esquerda. Ese pase directo para extremo, impacta no pau ese lanzamento de Mario Lecente. Non pode sumar que mantén esta distancia de 2. Pisa agora o adestrador do Pollo Artai, que solicita este tempo morto para afrontar estos últimos 4 minutos e 40 segundos. Santi, como ves o partido tal de agora? Pois nestes últimos intres Rugby xa está en acción, leva, se mal non me lembro, 3 intervencións consecutivas. Non é que o Pollo este xogando peor, ben é certo que está a asumir unha maior intensidade defensiva o Culleredo. Quizáis non é tanto de mérito do Pollo, senón un aumento, digamos, do mérito de intensidade do Culleredo. Non está Rugby tamén a facer un bo traballo. Quizáis esa última transición ofensiva por parte de Quique pola zona do prácticamente do extremo, invadindo a calle do extremo na que estaba Aitor un poquinho precipitada e non está con ese carril de este tipo de accións, non? E pola contra temos a un Culleredo que Aresi está a buscar sistemáticamente uns para uns. Iago Ferreiro tamén está a adquirir un poquinho máis de protagonismo no movimento da primeira liña. E vexo unha cousiña que chame moitísimo a atención, non? O Culleredo traballa moitísimo con un sistema dos tres, con un bloque central que xogan a distintas escalas e distintas alturas, non? En función do xogador que este arriba pode ser un problema enorme. Apuntaba con moitísimo tino antes Manu que se, por exemplo, Álvaro, que ten un xogador con problemas de mobilidade horizontal e diagonal, poden sufrir. E introduciron antes tamén a dorsal número 24 a Pablo Giraldez e aí foi ben, pero introduciron de novo un cambio implementando, se mal non me lembro, Diego Gago, o dorsal número 54, e veamos como xa lle buscou na anterior ocasión Berto Alonso, encontroulle esa exclusión, co cal veremos como plantexan. Polo pronto parece que Pablo Giraldez vai ocupar esa posición do 3, que é un seguro de vida, pero é unha situación certamente complexa e moi arriscada. Me parece que o Balman Culleredo, Manu, que vai manter o seu esquema desa disposición dos xogadores. Parece que lle cuadra, non, a Iván esa tendencia que ten agora o partido. Sí, volve a entrar Chos por un Iago Ferreiro que non estivo nada acertado. Sí que é verdade que en defensa estivo mellor que Chos, pero certo que no ataque estaba moi estático, e veremos agora que rendemento saca estes últimos 5 minutos. Alberto Alonso facendo unha acción individual moi boa, escapando dos seus defensores e colándose no ombro. Alberto Alonso moi ben nesa acción. Vemos agora que foi unha falta de entendemento na defensa. Ninguén foi ao cambio. Dani Balea ocupaba o centro da defensa. Dá bastante esta confianza en Pablo Gómez, está a demostrar que é un xogador perfectamente válido para calquer minuto do partido. Moi ben. Dando mostras dos motivos desa confianza. O futuro do Balman Culleredo, que é brillante con esa xeneración de xuvenis e tamén esa xeneración de cadetes infantís
moi bo traballo da canteira neste club. Que ben, Alberto, impresionante. Alberto Alonso facendo das súas no área rival. Un xogador moi talentoso. Consigue ese oco, está a ter o seu momento de gloria agora para levar o Pollo a esa distancia de 3 goles e se deja 13, cando quedan 3 minutos e medio para o descanso do partido. Con capacidade para caracolear, non? Co balón, situacións de defensas abertas que con espazos é unha pasada, totalmente. E agora Miguel Casal que saca outro lanzamento tremendo. Esa acción de proximidade que terá que tomar nota o Pollo Artai, aínda que non sexa unha novidade tampouco ese lanzamento de Miguel Casal que todos coñecemos, esa capacidade que ten para lanzar e que terán que contactar con él se queren evitar que repita esa acción e que repita ese resultado. Alberto Bao, que está moi vigilado por os defensores do Balonmán Culleredo. Xoga Quique de la Torre buscando ese espazo, ameaza de pasivo agora. Alberto Bao xoga para Alberto Alonso buscando superar a Marcos Vázquez. Fair play ante todo, discúlpanse os xogadores. Dan chamán e continúa o xogo. Alberto Alonso, ese 2 contra 2, balón para Bao. Bao que busca o espazo, Bao está a punto de conseguir superar. Recibe a falta y tendrán que finalizar esta xogada. Alberto Bao buscando ese 2 contra 2. Alberto Bao para Alberto Alonso, lanzamento en apoyo agora. Balón que impacta la defensa. La amenaza pasivo que mantense. Balón para Quique de la Torre que lanza desde zona alonsiana. Rugby detén con facilidade. Ese balón medido de quarterback para Mario Crecente que busca un apoyo. Ten si se saque de banda ou a falta, non sei. Saque de banda, de todas maneiras, 3 xogadores facendo repregamento por parte do Pollo, un deles Santi Calvo, non excepcional, outro o desplegue físico dos xogadores do Pollo. Xoga Balonmán Culleredo, Marcos Vázquez Chos, escapa ese o balón. Quique de la Torre metendo de velocidade. Se quere competir en velocidade con Aresio Rosende, pero que ese gol que se acaba de sacar Quique de la Torre es unha posición a verdade que inesperada, moi boa finalización nunha xogada moi complicada para Quique de la Torre. Se rechace que capturaba Aresio Rosende ao borde de pisar a liña. Segundo que captura dunha forma moi semellante. Unha habilidade para coller o balón prácticamente a ras do chan e alzalo o brazo que non sei como fai, sinceramente. Con ese salto paralelo chan todo o rato. Sí. Pero que parece que ten que sacarse a hombro do sitio para poder levantar ese lanzamento, que ademais non é un lanzamento frouxo, é un lanzamento potente. Toma antebrazo. Sí, moi característico, recórdame tamén a Sergio Lorenzo, ese xogador que está agora no Lavadores, con esa posición tan horizontal e ese lanzamento que saca arriba, moi característico. Compañero meu, moitísimos anos no Teucro, claro. Que dicir. Saludamos tamén desde aquí a Sergio Lorenzo, un clásico do Teucro. Militaba esta temporada no Lavadores de primeira estatal. Como lle chamaba o seu adestrador Adri Méndez actualmente no Luceiros, a cuchillo. Porque era un xogador deses que dicía: eu quero ter un ou dous no meu equipo sempre. Son dous, eu quero 16 xogadores como Sergio Lorenzo. Non hai tantos, un xogador que o dá todo na campo. Si, os adestramentos acabarían a mitad de lesionados, tamén é verdade. Porque a intensidade coa que xoga ese xogador. E agora é Alberto Alonso que non é capaz de superar a Rugby. Ese lanzamento. 25 segundos para rematar esta primeira metade. Culleredo que xoga 20 segundos. Xoga Iago Franco no centro, organizando o ataque, este cruce con Pablo Giraldez. 13 segundos, balón para Aresi que busca. Aresi que intenta lanzar hacia atrás. 5 segundos para o remate. 4, vai lanzar Iago Ferreiro. Impacta na defensa moi sólida. Doble volocase por parte do MC360 Pollo Artai, que celebran esta victoria momentánea un 12-14, na que o Pollo Artai está a competir como fai moito tempo que non nos víamos, porque non remataron a temporada na mellor das situacións e na mellor das tendencias, pero que están a plantar cara a todo un equipazo como é o Balonmán Culleredo, un equipo moi completo. O equipo lo de agora está a encar o xeonllo ante as acometidas do Pollo, Santi.
Pois é, digamos, o virtuoso do partido de hoxe do Poio, que todos están a aportar o seu granito de arena, non? Xogadores como Martín, como Alberto, como Mar, como Santi Calvo, os extremos, Aitor incluso nesas transicións se está a desgastar moitísimo co replegamento do Culleredo. Bomba en portería, que dicir, está pletórico hoxe na mesma liña que estaba onte. Alberto Alonso está a facer un partidazo increíble. Marcelo, ainda que errou, o sea, a súa primeira tentativa, está a facer un moi bo traballo defensivo. Están todos a aportar moitísimo e o Culleredo está a loitar contra un equipo inteiro, non está a loitar contra dous xogadores que monopolizan ou patrimonializan boa parte dos xogos, senón que están xogando contra prácticamente 16 xogadores, non? Eso é a virtude no día de hoxe neste partido por parte do Poio. Hermano, un primeiro análise desta primeira metade. Moi bo papel do Poio, cun partido moi completo en todas as fases do xogo, e un Culleredo que realmente non se está a topar cómodo no encontro. Agora parece que Rugby sí que está a entrar no partido, pero xogadores moi importantes, como son os dous centrais, tanto Iago Ferreiro como Chos, non están a conseguir levar a batuta do xogo e guiar ao seu equipo. O Culleredo simplemente está conseguindo gol con accións moi aisladas, sen encadenar ningún procedimento táctico, moi pouco habitual no xogo do equipo de Triz, e, sen embargo, moito máis acertado está o Poio cun Alberto Bao, cunha toma de decisión. Pois estou aquí no fotocol da Federación Galega de Balonmán con Evencio Ferrero, alcalde de Carballo. Bueno, Evencio, como estades vivindo a cita que hoxe reúne aquí en Carballo ao balonmán galego? Bueno, en Carballo o balonmán sempre é unha festa, non? Bueno, pois un día máis de festa, que é do que se trata, de celebrar que hai moito nivel do balonmano en Galicia e Carballo é unha sede de referencia tamén, todos encantados que a Federación confiara en nós. Bueno, chiváronnos que tamén xogaches ao balonmán. Ti, como espectador e coñecedor do deporte, como estás vivindo esta final masculina? Bueno, eu xoguei pouco, eu sobre todo o que me dediquei durante moitos anos é a estar na directiva, que é onde fago mellores funcións. E esta final vin ao Culleredo un pouco acelerado nos primeiros minutos, pero bueno, ahora parece que está se equilibrando un pouco. Penso que vai a ser un segundo tempo trepidante, espero que así sexa. E bueno, que bonito de ver este pabillón de Vila de Noia xa con ambiente deportivo, non? E un pasiño adiante nestos tempos de Covid. Bueno, e esperemos que se culmine ca fase de ascenso a División de Honra. Espero que sí, que a Federación teña en conta que Siria leva 7 fases de ascenso, non? Bueno, pois a ver se nos dan ese broche de ouro. Pois moitísimas gracias por estar aquí con nos no fotocol da Federación Galega e gracias por acoller este evento, esta festa do balonmán galego. Nada, moitos parabéns polo traballo. Gracias. E bueno, nos volvemos despois deste descanso coa segunda parte, donde coñeceremos que conxunto consegue un oco nas fases de ascenso a División de Honra Prata masculina.
xogado ahora para Tara. Moi ben, Tara. Bueno, pois polo pronto vemos defensa sincero, como xa falábamos antes por parte do Pollo, non? Cun bloque central sólido, o Marco 2, activos 3, non? Pues ese movimiento xa o balón que está a xogar no pabellón de Tarri. No vemos a Marcos Vázquez que busca unha situación favorable para Álvaro, que transforma o primeiro gol. Tremenda calidade de Marta Rodríguez con Pablo Garrido. Estamos aquí de volta neste pabellón municipal de Vila de Noia. Carballo, este partido que enfrenta ao Balonmán Culleredo co MC360 Pollo Artai. Un encontro que supón a final desta Final Four masculina de Autonómica local da Federación. Unha final que se están a xogar a clasificación para a fase de ascenso a primeira estatal. Os equipos que aspiran a estar nesa categoría. Pollo Artai que se habilitaba a fallanos nesa categoría, que espera voltar a esa competición, y un Culleredo que aspira a crecer como club con esa clasificación. Estaba para nos Manu desa primeira parte do Balón Culleredo, non? Sí, comentaba un pouco desacertos entre o Culleredo, que son o motor do equipo. As tomas de decisión non foron moi acertadas e contrasta moito o partido de tanto de Chos como de Iago Ferreiro co partido que está a facer o central do Pollo Alberto Bao. Claramente a diferenza, sobre todo agora sí que se entonou máis rugby. Veremos se está igual dominado neste comezo da segunda metade. Imos aló. Disfrutamos desta música da orquesta que está de Xirquique de la Torre, deste Pollo Artai. Xoga agora o central de Pollo para Martín Rodríguez, Martín para Alberto Bao, esa Maxia Caldeiros que está a desplegar hoxe. E o Mar que pide o balón, quitándose protagonismo. Xoga o Pollo, gran mecea pasivo agora, balón para o Mar Mosquera, que aguanta moi ben. Cruza o balón cando Rugby se vencía. Con o gol número 15 para o Pollo. Dicía, falaba antes Manu, non desa faceta goleadora o Culleredo que non está a topar o seu ritmo, non é un equipo acostumado a un registro de goles maior, e que só puido marcar 12 goles na primeira metade. Sí, un equipo que ainda así foi a menos ao longo da tempada, a menos en canto a diferenza de goles. Que bo pase agora. Como chegou ese balón aí a espalda do defensor. Esa entrada de Aresio, que ese lanzamento que impactou, creo que na testa de Bomba. De Bomba que é todo carisma, celebrando esa parada coa grada. O auténtico líder anímico deste Pollo Artai, o auténtico personaxe, este Santiago Picallo. Eso vai no nome, non? Somos todos un poquinho iguais. Santi Calvo é un poquinho máis sobrio, non? Todos os Santis son iguais, non había escoitado eso. De todas formas, creo que non hai outro Bomba, Eso é ben certo, Iago Franco, Aresi Rosende ahora usando ese oco defendido agora por Martín Rodríguez, empregándose ben con intensidade aí en defensa. Esa sólida defensa. Llega el balón para Iago Franco. Marcos Vázquez Chos, que busca superar agora 7 metros. 6 por defensa interior de Alberto Bao. Se me llama que entraba con él no área de 6 metros, pero Pablo Barreiro considerou que entorpecía ese lanzamento. Agora 7 metros para Chos. Chos realizando ese lanzamento a escadra de moitísima calidade. Sí, recórdame os lanzamentos que fixera en Culleredo fai un mes, máis ou menos, en este mismo enfrentamento, que lanzou 3 seguidos a esa escadra. É Santi, que narramos ese partido tamén. Cambiou a escuadra, efectivamente, no anterior partido non foi ese non a outra, pero foron 3 idénticos, cunha sutileza e cunha fragilidade nese brazo, non en un xogador de moitísima capacidade de definición. Que poucos porteros chegan a esa zona. Bomba non é un deles. Esa acción colectiva agora no ataque do Pollo Artai. Mar Mosquera, que vai xogar con Alberto Bao. Alberto Bao xoga para a esquerda con Martín. Martín busca a finta de brazo, pero
enfrentouse ao peor parella posible, non? Que Pablo Giraldez, xogador que atesora esa velocidade de pernas, esa mobilidade, esa forza. Forza. Unha soa persoa. Sí, porque non é habitual ter un perfil tan completo defensivamente, non? Quizáis os defensores máis sólidos son os máis pesados e non teñen esa mobilidade. Pablo Giraldez quizáis ten ambas cousas, non? Mobilidade e forza ao mesmo tempo. O balón para Chos, ese balón que non entra. Había dúbidas, non? Porque esos palos, esos travesaños que hai na zona inferior das porterías que poden enganar se golpea, saca o balón. Sí, tiño moi claro o árbitro Andy Rosende, que sinalou xa dende que ese balón estaba petando no pau que non había entrado, chegado a entrar por completo. Quizáis a referencia pode ser o rebote, non? Se dan ese pau de atrás, o balón sai rebotado hacia baixo e rebota para arriba. Un rebote moi característico que os árbitros teñen que coñecer. Creo que é a referencia que teñen que ter para saber se ese balón entrou ou non. Son Aresio Rosende na esquerda. Acción meritoria esta de Dani Balea, que ademais toca lle bailar coa peor parella do mundo, non? Con Aresi, pero fíxate a profundidade como está obrigado a xogar distante e implementar o bote, nada máis recibir. Home, que canto máis non se da portería xogue Aresio, mejor para o Pollo Artai, A reacción agora esa parada de bomba que a verdade é que facía tempo que non o vía a este nivel, a Santi Picallo. En xeral a todo o Pollo, eu creo que o rendemento de hoxe está a ser sobresaínte, un partido de moi alto nivel. O Pollo que está a sacar a relucir as súas armas que non víamos nas últimas xornadas e que están a impoñerse agora neste partido. Alberto va buscando descifrar esa defensa sólida nesta cometida. Dani Balea buscando ese 2 contra 2, continuidade para Alberto que chega a 6 metros. Alberto que recibe a falta, ese empurrón por detrás quizáis. Pablo Giraldez que a segunda tamén que ten que visitar o para o banquillo. xogador do Culleredo. E tamén unha baixa importante como supoña unha terceira exclusión. Pablo Giraldez pode ser unha baixa que o balón Culleredo note, porque sí que é un baluarte defensivo. Fernando Mosquera, 7 metros, aguantando ese reto con Rugby, lanzamiento directo de reacción de Rugby, indo con todo abaixo. Espectacular esa parada, que estamos empezando a acostumbrarnos a que Rugby nos deleite con esas accións que xa non sorprenden, ¿no? Al final o portero acostumbrado a registros moi altos, quizáis falabas ti, non? De que José Álvarez quizáis é o porteiro desta Final Four. Polo de agora creo que sigue estando por encima de Rugby. Sí. Pero démoslle tempo a Rugby, quedan 25 minutos e pode ser trascendental no transcurso desta final. Polo pronto canto vitória, xa veremos despois. Queda moito aínda. Se va Iago Franco na dereita, buscando que se está de roubar ese balón Santi Calvo. Espectacular Omar Mosquera en defensa, como quedou a defender a Aresi nun 1 para 1 coa finta ao débil de brazo. Espectacular Omar Mosquera. Sorpréndeme bastante tamén a capacidade que ten Santi Calvo, a pesar da súa envergadura, de súa talla, para roubar esos balones que agora non foi quen de roubalo, pero un xogador moi inteligente que é capaz de situarse moi ben e roubar esos balones máis típicos de xogadores de menos talla. Temos este lanzamento agora de Pedro Parcero. E boa intervención de Rugby. Que impacta no corpo de Rugby. Se leva varias seguidas, E a segunda tentativa do Pollo errada para poñerse a 5 goles, e sería máxima distancia, se non me lembro do partido, non? Ese tipo de ocasións máximes estás con un xogador máis no campo poden ser decisivas para o devenir do partido. A defender agora o Pollo Artai, atacando Marcos Vázquez Chos. Coméntanos no chat que o xogador número 8 do Culleredo Iago Xigante Franco. Temos o chat máis activo que nunca hoxe, neste derradeiro encontro. Moita actividade, ao cal agradecemos tamén que podamos participar, interactuar con a xente do chat. Moi ben, agora de campo a campo Martín Rodríguez, pero non acertou nesa finalización. Pedía unha sanción por ese empurrón, pero roubo lanzamento demasiado picado. De que ventaxa de 4 para o MC 360 Pollo Artai, nunha segunda parte que comeza pois con quizáis un guión semellante da primeira metade, non con tanta diferencia no marcador, que recordemos que empezou con un parcial de 6-2 o Pollo Artai,
pero quizás con unha tendencia favorable ao equipo de Pollo. Agora gol de Iago Xigante Franco. Un lanzamento moi característico del, o que estén moi acostumados xa. Marca da casa. Como superou a Santi Calvo, como superou o blocaxe, non? Nun plano frontal foi quen de sacalo polo costado esquerdo, non? E lanzar ese lanzamento paralelo que quizás aí Santi pudo haberlo detectado perfectamente, porque xeralmente por donde sae o brazo e por onde executa o lanzamento, salvo que tengas unha muñeca prodixiosa, non? Que non sabemos é o caso. Ahora tremendamente meritorio ese lanzamento de Martín Rodríguez, sen ángulo, sen un salto que poida darlle unha apertura óptima, pero consigue superar a Rugby, o cal non é nada sinxelo. Xoga o Balón Culleredo, Marcos Vázquez Chos xogando con Aresi xogando para a dereita e tempo morto agora para o Balón Culleredo, que non ven as cosas claras e van pasando tempo. A pesar de que o Culleredo sigue no partido, está a diferencia de 4 goles, pero o tempo vai pasando e o Pollo que vai mandando neste partido. Santi. Sí, hai unha certa semellanza entre o terceiro e cuarto posto deste partido, e que o Porriño foi sempre por enriba no marcador, non? Houve momentos nos que reduciuse a ventaxa, pero sempre mantivo un pequeno colchón, e además estivo o Porriño excepcional con moitísima solvencia e con moitísima madurez e estabilidade mental. Non é o caso diferente ata o momento, polo menos por parte do Pollo, non? Que está a construir os seus resultados, a súa victoria momentánea naturalmente, en base á defensa, non? Son 14 goles encaixados, un Bomba espectacular, apoiando muchísimo, pero as paradas de Bomba son non menos dun 25, un 30% colaboración coa portería. É dicir, a defensa está a axudarlle moitísimo, está tamén a levantar o ánimo Santi con as intervencións, a defensa con cada un dos blocaxes, destas recuperacións de balón, destes golpes francos, o cal quizás eu sigo máis ou menos o Pollo ao longo da temporada regular, é quizás o partido máis completo, no que todos os xogadores están a aportar e no que máis cómodos estoulles a ver, non? E chega no mellor momento da temporada, no que se están a xogar esa clasificación para a fase de ascenso. Manu, como estás a ver o Culleredo en canto a comparación co rendemento que dan habitualmente estos xogadores? Un equipo moi distinto, un equipo que non termina de atoparse no partido, que como non cambia un pouco as tornas, está abocado a un final con victoria para o Pollo. Vemos ahora como sae Álvaro outra vez para intentar buscar máis lanzamento exterior, e como volve Aresi á dereita, onde fixo moito dano antes, e tamén o cambio no centro, cambia toda a primeira liña agora. Vemos que Iago Franco, o xigante de Zapateira, que ocupa o banquillo, agora ocupa su lugar Álvaro Fernández. Vamos a balón para Alberto Bao que chega a 6 metros. Sí, Alberto Bao con ese lanzamento tamén característico consigue sumar, poner o gol de Zanove, distancia de 5 que comeza a ser importante xa, Que perrada, como diríase no uso coloquial, no? A de Omar Mosquera, que Aresi tiña posición ventaxosa para recepcionar o balón, agarroulle da camisola a Omar. Todo o mundo coñece que é un xogador, digamos, brusco, non? Gusta a intensidade, pero hai que recoñecerlle que sabe xogar cada unha das súas bazas no seu momento adecuado. Podemos utilizar esas expresións tan galegas, non hai problema o día de hoxe, día das letras galegas. Chega Álvaro Fernández, dispuesto a lanzar ese balón para Bomba, que detén, pero golpe franco. Seguirá xogando o Balón Culleredo. Pablo Giraldez para Iago Franco, xoga o Balón Culleredo. Disosión de Dani Balea para Álvaro Fernández. Álvaro Fernández que busca unha situación de lanzamento. Ese 1 contra 1, continuidade para Aresi Rosende, terremoto Rosende. Ese lanzamento de Rosende impacta no brazo da Bomba, que non parece disposto a ceder terreo. Quere manter esta diferencia de 5. O Pollo impoñendo a súa lei. É curioso tamén que vendo os partidos de onte, onde víamos unha semifinal tan potente como Culleredo Novas, e que polo de agora tanto Novas como Culleredo, o Novas perdeu o seu partido de terceiro e cuarto posto, e o Culleredo está a perder hoxe polo de agora, e que pode que ese partido tan intenso lle pase factura a estos equipos, quizás o desgaste, non, dese enfrentamento pode pasar factura a este equipo, tanto como lle puido pasar factura tamén ao Novas no enfrentamento de terceiro e cuarto posto. Sí, son dous equipos moi físicos, estáse a notar que non chegan nas mellores condicións a esta derradeira xornada de Liga de Final Four. Xogares e Rosende, ese cruce para Álvaro Fernández, que non atópase en situación de lanzar, cosa acometida por parte do xogador do Pollo. Veloso,
que ademais parecía que tiña molestias no aductor. Lembremos que chegou xustísimo Santi Calvo por unha pequena rotura de fibras no aductor e que semellaba que estaba, que tiña molestias. Agora vai dar un pouco de descanso a esas molestias no banquillo grazas a esta exclusión que recibe o Pollo, que tendrá que xogar 2 minutos con un xogador menos. Veremos se o Culleredo quere recortar distancias e aproveitar esta superioridade numérica. Xoga con doble pivote, estamos habituados a ver esa acción, moi ben xogada esa xogada, moito espazo aí no 2 para Aresi, que tampouco precisa de tanto para ser incisivo nesa parte. Aresi quizáis e aí temos onte perdeu onte tivo ese factor sorpresa que supuso, non, a súa presenza, e hoxe quizáis perdeu un pouco ese factor, non, a pesar de que está aportando e que está a sumar e que está a ser dos xogadores máis destacados do Culleredo en ataque, pero non está a ser tan relevante quizáis como onte. Acción agora de Fernando Mosquera, abrindo moito en ese salto, poniendo de novo 5 arriba o Pollo Artai. Dicías, Manu? Non, dicía o recurso de Aresi de lanzar coa esquerda esa acción de penetración entre 1 e 2 na inferioridade, pero sí, o que apuntas, Aresi é un xogador que sorprende a primeira vez que o ves, pero unha vez o defenden arriba e está sabendo controlar moi ben o Pollo. Aresi tamén notas un pouco ofuscado e bastante enfadado, non sei se con alguén ou con si mesmo, pero non se atopa nada cómodo. Logo la hora de Dani Salvador. Moi ben, esa finalización de Dani de Salvador, extremos dereito, que estamos a ver pouco, a verdade, Ose, ese xogo cos extremos, o Culleredo que ten vos extremos finalizadores, que están a participar pouco, non, nesas situacións, está a chegar pouco ese balón ás esquinas. Sí, síntoma de que non están atopando en ningún momento o seu xogo no xogo con o partido, e buscando sempre accións B, plans C e alternativas, porque o plan dominante non está a funcionar e non están tampouco a confiar nel. Quizáis a presenza de Aresi Rosende, que é un xogador que de indudable talento e calidade, condiciona moito o xogo ofensivo, non, do Culleredo, que quizáis está a pagar un pouco esa falta de fluidez, porque Aresi é un xogador tremendamente vertical e tremendamente definitivo nas súas accións, e non, digamos que non permite que haxa esa fluidez que quizáis é máis habitual ver no Culleredo. Sí, un pouco o que acontecía tamén pola maña con Ovas, que Lomba monopolizaba todas as accións de xogo, e sucede un pouco mesmo aquí con Aresi. Ao final sabes o tipo de xogador que tes, un xogador que precisa moito balón, que precisa moitas accións de 1 contra 1 con espazos, e o equipo está a traballar para él, pero él non acostuma a traballar por equipo. Moi ben agora. Moi ben o blocaxe defensivo agora, Álvaro Fernández, que non se atopa cómodo na pista. Sen dúbida, quero deixar claro que non poñemos en cuestión a calidade indudable de Aresi Rosende, que no partido de onde foi clave, e creo que sen el a victoria sería moito máis complicada para o Balón Culleredo. E foi compañero meu de equipo, de estreino, cando era juvenil, e xa vos digo que é un placer poder contar con el no campo en calquera momento. O galla poder ir á guerra con todos os xogadores como Aresi. Pero cal non quita que precisamente por esa calidade determina moito, non? Influe moito no xogo ofensivo, e tamén este ano constame que tivo unha presencia irregular no equipo, por épocas non puido participar. Entón o equipo tampouco está acostumado, non, a ese xogo con el na pista. Pues Alberto Bau que consigue sacar ouro desa acción. Alberto Bau que é un xogador que incansable, tremendo. Oportunidade agora para o Pollo Artai de sacar esa vantaxa de 6 goles, que vai medrando conforme pasan os minutos. Alberto Bau é o responsable de lanzar este 7 metros, e aparece Rugby, que o partido sería outro sen ele, Sí, está a taxar varios balóns nesta segunda parte, balóns decisivos como este, quizáis non, minuto 14 da segunda parte, 5 goles por enriba, era posición para poñerse 6 goles. Xa 5 goles é unha fronteira importante, non? Pero se vais incrementando poquinho a poquinho, quizás a cada 7 ou 8 goles se podas xestionar o partido dunha maneira distinta que indo 5 goles por enriba. Moi boa acción de Pablo Giraldez agora buscando ese oco, recibía un pequeño empurrón, non sei se é suficiente para decretar 7 metros ou unha sanción superior. Santi, como viches esa xogada? Penso que é unha acción complexa, xa Giraldez sai un poquinho desorientado, é unha situación de lanzamento non cómoda para el, factible incluso para a defensa, máis para a bomba, é innecesario empurrón, pero o empurrón está aí, é un feito, quizáis eu sancionaría quizás con golpe franco, non con 7 metros, porque a situación quizáis non o merece, pero o meu xuizo, ese criterio que se sentou é que non se pode empurrar no aire, ese empurrón lateral é merecedor da expulsión. Agora o Pollo Artai en ataque,
sensación, ese golpe franco. Quedan 4 segundos para pausa e hidratación. Con este Indre sona ese momento, pausa e hidratación e pausa tamén para o análise. Oportunidade agora para escoitar a Manu López, que nos pode contar que pode cambiar o Balonmán Culleredo para darlle a volta ao partido nunha situación na que empeza a estar xa contra as cordas. Eu espero unha reacción rápida e clara dun Culleredo que cada vez parece máis apagado, quizás algunha alternativa en defensa. Agora está a topar moitos máis espacios o Pollo que ao comezo, o papel de Rugby está sendo diferencial, e pola súa parte o Pollo ten que saber xestionar estes 15 minutos que quedan, manter a ventaxa, xogar con cada vez máis calma, e creo que o van saber facer porque están sabendo dominar o tempo do encontro dende o comezo. Santi, se fueras o adestrador do Pollo, que lle dirías aos teus xogadores para xestionar estos últimos 15 minutos? Pois mira, fixeime antes do da pausa de hidratación quen estaba no centro, que parella, que asociación estaban as Twin Towers, non estaba Iago e máis Álvaro. Quizás pode explotar esa circunstancia Alberto Bau con situacións de aperturas por o lateral para encarar a un dos treses, e casi seguro vai xerar ayuda do 1-3, e aí Omar Mosquera, no momento no que veña a axuda do 3 longo, pode ou ben meter o bloqueo para saída larga, ou ben pode incluso cortar por detrás. Omar Mosquera é un xogador que detecta perfectamente cando un xogador adquire profundidade e pode deslizar por detrás. Efectivamente parece que vai manterse, que van ao 5-1, defensa 5-1, cambio alternativa proposta por Iván, con Aresi arriba, que é un xogador moi móvil, que ademais vai tratar de neutralizar esas trayectorias ao centro tanto de Martín como de Alberto. Vemos surte efecto ese cambio sistémico de Balonmán Culleredo, ese sistema defensivo agora alternativo, ese 5-1, con Aresi Rosende como axente libre nese avanzado. Veremos ese surte efecto, pero tamén é perigoso, non, contra xente como Alberto Bau, como Martín Rodríguez, abrir os ojos na defensa. Tamén se teñen na liña un pivote como es que tremendo lanzamento Alberto Bau, que está a ser o artífice desta ventaxa, auténtico quebradeiro de cabeza para o Balonmán Culleredo. E dicía, non, que é perigoso abrir espazos contra un equipo como o Pollo, que ten Alberto Bau, que ten a Martín Rodríguez nos laterais, e que tamén pode contar con Omar Mosquera abrindo ainda máis espazos aí. Que o Pollo contra espazos pode sacar rendemento. Agora creo que erro de Dani Balea, que entrou no área de 6 metros nunha situación na que Iago Ferreiro quizáis non estaba na mellor das situaciones para finalizar, e dalle a oportunidade de frontar uns 7 metros. Vai executar Marcos Vázquez, ese lanzamento de Marcos Vázquez sobrio, que cambiou o lanzamento, non buscou ese ángulo alto, pero acertou igualmente. Diferenza de 5 neste partido, que lle faltan 13 minutos e 35 segundos para o remate. Un Culleredo que busca o camiño da remontada. Vemos agora para o tempo para quitar unha exclusión para Dani de Salvador, creo que por botarlle o pé, non, a ese balón. Non estou seguro, non veo ben a xogada. Parece que sí que botoulle o pé a ese balón que buscaba a Josiño na liña dos 6 metros. Teño que dicir que en ocasións estamos a hacer unha narración creativa deste partido, porque o certo é que a zona do extremo esquerdo do Pollo non a vemos ben, pero en calquer caso disfrutamos tamén das imaxes da realización. Ese lanzamento de Dani Balea que impacta no rostro de Rugby. Balón para o Pollo, que quizáis pararon o tempo antes de que o balón saíra, entón non sei, non estou seguro como teria que volverse a poñer en xogo ese balón. En calquer caso ninguén protesta, creo que é xusto que o balón sexa para o Pollo. E buscaba Martín Rodríguez ese pase sin mirar. Que pasada, espectacular. Como replega Martín Rodríguez, espectacular o esforzo do xogador, deste xovencísimo xogador, que non me cansaré de dicilo por motivos evidentes, que sae da canteira do 6 do Nadal, xogador que disfrutei como adestrador en varias ocasións, unha calidade tremenda tamén, que está capacitado para rendir a un nivel altísimo. Balón para Fernando Mosquera, espectacular ese amago no aire, tamén espectacular a reacción de Rugby, esa parada espectacular. Josiño palmeando ese balón e recuperando a posesión para o seu equipo. Muy bien apoyo, está moi metido no partido. Lanzamento seco agora de Alberto Bao, pero detén moi ben Rugby, que reaccionou con moitos reflexos. 3 paradas de Rugby en menos de 30 segundos, increíble. Está
A xogar agora o Balonmán Culleredo. Mantense no partido gracias a esa actuación de Rugby. Sacamos a debate a cuestión que plantean no chat. Quen é mellor, se Bomba Picallo ou Rodrigo Corrales. Abrimos votacións para que a xente se pronuncie. E creo que a cousa vai estar clara, Eu penso que non ten esa encuesta, non ten cor de ningún xénero. Bueno, si, ten cor violeta agora mesmo. Xoga o Balonmán Culleredo. Esta situación de pasivo agora con ameaza. Iago Ferreiro para Miguel Casal, que vai buscar o lanzamento. Busca o apoio de Alessio Rosende. Moi sólida defensa do Pollo Artay durante todo o partido. Mantense moi sólida Pablo Girales buscando ese truco, ese xogo de mans, a ver se é capaz de atopar algo. Balón para Iago Ferreiro. Iago Ferreiro, unha pantalla, unha falsa pantalla para Álvaro Fernández, que creo que vai ser o que ao final vai a executar ese lanzamento lonxano. Álvaro Fernández buscando o espazo, escarbando nesa defensa árida do Pollo Artay. Novo intento máis, Álvaro Fernández, que elevase ese lanzamento de cadera. O detén Santi Picallo Bomba. Non sei se o pararía Rodrigo Corrales. Unha acción agora de Iago Ferreiro, agora transformándose, chegando en velocidade, reducindo a diferencia a 4 goles. Nun dos primeiros lanzamentos en suspensión de Iago Ferreiro, que intentou un apoio durante toda a primeira metade sen éxito, e parece que agora reacciona un pouco o ataque de Culleredo. Reacciona e recorta distancias o equipo cullerdense. Non sei se é correcto cullerdense, creo que sí. Eu creo que sí. Xoga o Pollo Habría que Artay. preguntarlle ao presidente que temos aquí diante, pero O único que é correcto é que Bomba está a gañar a encuesta con suma solvencia. Estaba claro, non esperaba outra cousa por parte da sabiduría popular dos espectadores do streaming que dictan sentencia. O problema vai ser cando yo digamos. Exactamente. Crecerá varios centímetros nese momento. Alberto va buscando ese oco, ameaza de pasivo, moitos pasivos, moitas situacións de pasivo. O cal da reflexo da solidez das defensas respecto aos ataques. Martín Rodríguez, ese lanzamento desarmado rápido, Rugby que está moi atento, busca un apoio. Non atopou. O replegue agora do Pollo Artay, chega Álvaro Fernández, ese lanzamento picado. 7 metros. 7 metros. Quizáis por unha clase interior, unha defensa interior. Un contacto co brazo. Agora Bomba que na súa magnanimidade dalle a oportunidade a Carlos Laranxeiro de ter este 7 metros. Carlos Laranxeiro, que tamén un porteiro un nivel espectacular. Sabes en especial presa. Sí, non parece que ten moita presa o porteiro. Xa no día de onte detivo o seu primeiro 7 metros. Sí, un porteiro moi instintivo. Usa ese lanzamento agora. Calquera para ese lanzamento de Marcos Vázquez. Chos espectacular ese armado lateral. Foi Iago Ferreiro, sí, perdón. Iago Ferreiro, ese lanzamento armado abaixo, levantando o balón a escuadra, impresionante. Tempo morto agora por parte do MC360 Pollo Artay. Tempo morto para organizar o seu equipo con esta ventaxa de 3 goles que se viu reducida nos últimos minutos. A tendencia do partido que agora é favorable ao Balonmán Culleredo. Veremos se son quen de recortar ata igualar o marcador, Santi. Pois si, este cambio de sistemática defensiva, este cambio a 5-1 está a xerar moitísimas dúbidas no plano ofensivo. O Pollo Artay quizás aí este tempo morto que quere facer é diseñar que procedimentos, que alternativas, que ferramentas pode ter o equipo de David para poder dobregar ese novo esquema defensivo. Por parte do Culleredo, ben é certo que nos últimos ataques está a implementar, digamos, maior intensidade nos superauns, maior voracidade, non? Nas súas tentativas. Non duvidemos que aparecerá Iago ou Álvaro no lanzamento exterior nestes minutos, non o poñamos en dúbida porque seguramente é así, e que tamén está a dirixir o partido desde os últimos intres Iago Ferreiro con bastante nitidez, con bastante solvencia, co cal veremos agora se mantén a sistemática defensiva 5-1 e como nese caso, como gestiona o equipo de David Parcero esa sistemática defensiva. Manu, como ves o que resta de partido para o Culleredo? Tardou moito o Culleredo en dar ca tecla cos 7 xogadores que deben estar na pista e creo que atopou. Esperemos que seña a tempo porque están moito máis descansados que os xogadores do Pollo que acumulan moitos máis minutos e veremos que pasa. Culleredo que mantén esa defensa 5-1 con Aresi
como avanzado. A ver si se queden de remontar este partido. Por lo de ahora está Yesair, esa sistemática. Alberto Bao que ocupa por lateral izquierdo. Alberto Bao busca ese lanzamiento cruzado. Recibía a falta de Carlos Pereiro. La Roca Pereiro, como nomean no chat. Así que como de Nacho Suárez, que comenta esa Roca Pereiro. Un saludo desde aquí a Nacho Suárez. Un saludo a excelente central Nacho Suárez. Llega balón para Miguel Casal, que con una fuerza inusitada consigue a tomar a 6 metros y con ese lanzamiento alto supera a la bomba que non pode detelo. A diferencia que se reduce a 2 goles. Le quedan pouco máis de 8. Escoitamos a bancada do Culleredo como lle dá un pulo a seus xogadores. Moi carismático Miguel Casal nesa celebración do gol. Sempre disposto, capaz do mellor e do peor. Levantando a seus compañeiros e a súa afición. Vemos agora a Quique de la Torre buscando ese espazo. Quizás o cambio de sistema defensivo fixo que o Culleredo estivera obligado a aumentar a intensidade defensiva. Quizás ese era o camiño, ¿no?, para esta remontada. Quique de la Torre con ese lanzamiento cruzado. Parecía que indescifrable, pero balón que perdía ese balón. Espectacular ese contraataque. Esa recepción de Aresi Rosende, que a un paso consigue finalizar. O Culleredo parecía estar morto e para nada. Temos final de sobra nos 8 minutos que nos quedan, 7 e medio case. O que é un cambio de metodoloxía ou de sistemática defensiva, solamente 5 goles abaixo, cambio 5-1, Aresi moi inteligente na 5-1, xa estamos a un gol. Moi ben Rogui co corpo tapando o ángulo curto. Moi inteligente tamén a incorporación de Pereiro en defensa en lugar de Iago Franco, moito máis móvil nese 2, porque Iago Franco podía sofrer moitísimo con moitos espazos. A Roca Pereiro, Carlos Pereiro, xogador tamén moi forte, con moita intensidade. Está a aportar defensivamente. Pablo Giraldez loitando con Omar Mosquera, ese centro da defensa. Chega Álvaro Fernández buscando ese oco. Álvaro Fernández que suma un novo gol. Non atopaba o camiño do gol Álvaro Fernández, pero agora sí, agora consigue ese éxito. Vemos no chan agora Martín Rodríguez, que levou un golpe cando pechou ese espazo para Álvaro. Nese movimento natural, quizáis de lanzamento no que Álvaro levanta o xeonllo, non? Quizáis impactou no seu tronco. Martín que levou a por parte. Vemos como se achega Álvaro Fernández. Estou seguro que para interesarse por o estado de Martín. Deportividade, fair play ante todo nesta final. Falábamos que seguramente o Culleredo ia sair a reducir a figura tanto de Álvaro como de Iago. Víamos como a raíz dunha permuta en zona central, Álvaro iba como un obús a buscar ese intervalo 2-3. Martín chega quizáis un intre pequeniño tarde, non é quen de obstaculizar esa trayectoria ou de buscar a falta en ataque, non, pero parece que levou un golpe na faciana con ese brazo, con ese armado de Álvaro Fernández, evidentemente sin intención ninguna. E iba a dicir, non, que hai moito en xogo, hai un posto na fase de ascenso, pero non está reñido eso coa deportividade e co fair play que está a reinar nesta Final Four, neste torneo clasificatorio, nesta festa do balonmán galego. Alberto Bao agora o que leva o balón a batuta. Alberto Alonso fixo unha moi boa primeira parte, entregaba ese balón en man a Omar Mosquera, e agora é Carlos Pereiro que sufre esa exclusión, esa acción de golpeo, non, Santi? Sí, parecía que deulle, cando superan a amplitude, deulle un golpe por detrás e logo agarroulle de camisola. Interesante incorporación, non, fruto tamén da ausencia de Martín durante 3 ataques de Alberto Alonso, que fixo unha primeira metade excepcional con moitísima verticalidade, con saídas ao forte dentro do lateral dereito, onde sitúase agora. Veremos que pode aportar nestes últimos 6 minutos. Xoga Alberto Bao, se balón para a zona dereita, Dani Balea desde o extremo, Dani Balea con unha calidade tremenda, ese balón alto que golpea no longueiro, moi asustado. Dani Balea tamén un dos xogadores que máis está a aportar nesta Final Four, tanto de lateral como de extremo. Sí, está a defender no 2, non? E non ten absoluto unha papeleta sinxela, non? Pero iso permite a Alberto Alonso defender no exterior, que quizáis é un defensor que encontrese con máis incertidume no bloque central ou incluso no 2, non? É un xogador deses que hoxe en día están moi en búsqueda, extremos con boa capacidade de definición que a súa vez teñen envergadura e talento para defender nos doses. Xoga Iago Ferreiro no centro, se cruce con Miguel Casal, perigo de lanzamento de Miguel Casal buscando esa cinta de brazo.
ameaza de pasivo agora, ameaza de lanzamento de Miguel Casal, que non se rinde en ningún momento. Chega Iago Ferreiro, que se eleva, recibe ese impacto. Agora balón para o Pollo Artai. Temos a outro ilustre do balonmán galego como Dani Cadilla no chat, o porteiro do Teucro, que foi no seu día do Teucro porteiro de toda a vida do SAR de Redondela. Un clásico Dani Cadilla, ese xogador eterno. Vamos Alberto Bau agora encarando ese xogador Alberto Alonso, lanzamento de Alberto Alonso, lanzamento seco, e quizáis Alberto Alonso. A gran sorpresa desta final, ese rendemento de Alberto Alonso. E onte non tivo tanta sorte, non estivo tan fino, porque tampouco é unha cuestión de sorte, non? Un xogador moi intenso, moita capacidade, pero onte non lle saían as cousas. E hoxe está a ser tamén un xogador que aproveita esos espazos, non? Que xenera que a defensa este tan atenta a Alberto Bao, e que aproveite esos espazos, non, Santi? É un xogador a canteira de Luceiros, non? Un pouco máis podemos decir, un xogador con moitísima verticalidade, con moitísima capacidade de desbordamento, e que sobre todo penso que Pizza está a agradecerlle a Álvaro ese choque con Martín para poder optar por sacar ou estar obrigado a sacar, non, a Alberto Alonso. Moi boa conexión agora co pivote de Pablo Giraldez, que atopaba ese balón e conseguía ese 7 metros. Cando quedan pouco máis de 4 minutos para o final do partido, ventaxa de 2 para o Pollo e oportunidade agora para Marcos Vázquez para recortar esa distancia. E agora foi a bomba que apareceu, que tivo ese lanzamento picado. Sí que é sorprendente, non, que Marcos Vázquez erre un lanzamento desos de 7 metros. Estamos acostumados a velo ter unha efectividade tremenda neses lanzamentos. E agora o Pollo Artai que tamén empeza a chegar ao momento definitivo deste partido. Momentos decisivos a falta de 3 minutos e 45 segundos. Ventaxa de 2 para o Pollo. Alberto Alonso xogando con Fernando Mosquera. Alberto Bao buscándose 1 contra 1. Recibe a falta de Pablo Giraldez. A piques está de superalo. Pero balón que sigue en posesión do Pollo neste ataque posicional. Alberto que busca ese 2 contra 2 na zona dereita. Balón para Quique de la Torre. Quique apoyase en Dani Balea. Ameaza de pasivo agora para o Pollo Artai. Dani xo a Quique de la Torre. Moi ben esa acción de Alberto Alonso. Falta previa, golpe franco a prol do Pollo Artai. Sigue amenaza de pasivo. O Pollo Artai que pone en movimento agora este balón. Tendrá que resolver pronto este ataque. Alberto va buscando ese pase a Omar Mosquera, comete pasos. Ventaxa de 2 para o Pollo Artai. E agora sí que o Balmán Culleredo terá que marcar este gol se quere pelexar esos últimos intres. Iago Ferreiro. Hai falta previa, quizáis infracción de pasos, non o sei. Pero xogada invalidada polos colexiados. E tempo morto agora solicitado por o adestrador do Balmán Culleredo, por Iván Pan. O que nos queda por diante, 2 minutos e 44 segundos para o remate deste partido. 2 abaixo o Culleredo e balón para poñerse a 1. Difícil interpretar o que vai mandar Iván os seus xogadores, non, Manu? Sí, pero ao final ten o que pedíamos, que ten emoción, coido que agora buscará algunha acción de exclusión, agresividade do Pollo nestas últimas accións, por algunha reiteración no golpeo, pode levar unha exclusión que deixe o partido de canto partido a balanza cara a un dos dous lados. E coido que buscará unha acción de 1 contra 1 no bloque central, probablemente cun xogador como Aresi ou un xogador como Iago Ferreiro, que son os xogadores máis explosivos, colocando o pivote un pouco máis aberto no punto forte, buscando ese xogo de 2 contra 2. E Santi, sendo ponte na pel do adestrador do Pollo Artai, que pode cambiar o Pollo, que pode facer o Pollo para intentar levar este partido ao remate co ventaxa no marcador? Pois mira, polo pronto ten que protexerse nesta primeira acción defensiva. Penso que volve Santi Calvo ao campo, non? É que esta é unha cuestión vital para eles. Agora está Veloso no 2. Eu compartía a visión un pouco de Mano, quizás ian buscar un para un en zona central, seguramente indo vertical sobre Veloso, que está a adquirir moitísima profundidade nas permutas na zona central para tratar de xerar por profundidade, pero a súa vez estaba a desbordar xeralmente Álvaro por amplitude, estaba a buscar as cosquillas, non? A Veloso, co cal veremos que plantexa Iván Pan. Reanúdase o encontro cando estamos nos últimos minutos desta Final Four. Miguel Casal que vai ao doble pivote, Iago Ferreiro buscando a Álvaro Fernández, chega o balón a esquina dereita, Aresi Rosende que recibe de novo, Aresi, terremoto Rosende buscando
esa superioridad de Aresi Rosende, que saca ese brazo lateral. Un lanzamiento imposible para Santi Picayo. Reduce la diferencia a mínima expresión, 23-24. Poco más de 2 minutos para el final do encontro. O Culleredo que está a remontar, está a conseguir achegarse ao marcador. Veremos se o Pollo Artay quen de manter a iniciativa no marcador. Dani Balea buscando el lado contrario para Quique de la Torre. Quique de la Torre se cruce con Alberto Bao. Alberto Bao contra 2 jugadores. Ese balón filtrado para Omar Mosquera. Balón que acaba en rugby. Pase longo. Pesca Dani de Salvador. E pongo empate con ese pase longo. Balomán Culleredo que consigue este empate a 24 a falta de 1 minuto y 39 segundos. Los árbitros que piden limpar a pista. Agradezo esta pausa tamén para darlle descanso a Gorxa. Máxima tensión no partido, dentro e fora. Temos a 505 persoas agora mesmo na retransmisión, no streaming en directo. Espectacular tamén a participación da xente e os seus comentarios, que temos a centos deles, non? Espectadores de todas as partes do mundo. E anima esa grada especialmente neste último minuto e medio. Desde Carballo para o mundo, aquí no pabellón Vila de Noia. Un ambiente espectacular desta final, que non podíamos pedir máis emoción para este partido. O Culleredo que vais a defensa, non ten presa agora para recuperar ese balón. Queda pouco máis de 1 minuto. Omar Mosquera que está buscando as cosquillas. Marcos Mosquera que está a buscar a súa parcela. Alberto Bao, continuidade agora para Alberto Alonso que busca ese oco. El rugby que aparece, aunque pesca Omar Mosquera, pero non. Saque de portería agora para Balomán Culleredo, que terá este último minuto tamén para poñerse por diante. Dispón de tempo morto, Iván, non? Ou se agotou nos últimos 5 minutos? Agotou, no creo que se pediu uno ao principio, estás en tempos mortos xa. Xoga Culleredo agora con a posibilidade de marcar este gol que lle permita ese acceso a fase ascenso. Iván Ferreiro buscando pivote, Pablo Giraldez que colle o balón. Ese golpe franco que consigue ese 7 metros que consigue Pablo Giraldez. Unha acción meritoria, porque tiña enganchado, non sei quen era, pero xirouse con unha forza tremenda. Responsabilidade para Miguel Casal agora estos 7 metros. E terá o Pollo Artay 34 segundos para atacar despois desta acción. Atención, Miguel Casal transforma gol número 25. Pon por diante o Pollo Artay. E agora a 27 segundos do final do partido, o Pollo terá balón para empatar o partido. Sorprendente este desenlace no que o Culleredo foi todo o partido por detrás. E a falta de 27 segundos ponse por diante, Manu. Tremendo o guión deste partido, Sí, un desenlace que non esperábamos ao comezo do partido, pero que si desexábamos pola mañá cando chegamos este pabillón. Unha final con moitísima emoción. Quedan 27 segundos e a ver que plantexan dende o Pollo para resolver esta última xogada. Sabemos que Alberto Bao é un xogador con unha toma de decisión moi efectiva, moi eficaz, moi acertada en momentos de tensión, e seguro que el o encargado de decidir nesta acción final. Eu dende aquí animei sempre o Culleredo, pero estamos a favor do espectáculo e pola prórroga, sen dúbida. Que siga o balonmán. Vemos a festa que hai na grada, nas bancadas animando a xente, celebrando esta festa do balonmán galego. Santi, os gols trascendentes agora estos segundos. O desplegamento de medios, perdona, Pablo, da Federación está en consonancia co ambiente que se respira na pabillón, e botamos moitísimo de menos, sempre que os debidos protocolos, as debidas tomas de precaución individuais e colectivas, pódense disfrutar de eventos colectivos con moitísima xente aquí presente animando os seus equipos, non? Preguntábasme, Pablo, disculpa. Minutos trascendentais que pode pasar agora, que pode plantexar o Pollo. Pois o Pollo que ten que facer e non preocuparse quizáis tanto. Moitas veces queremos meter gol e non deixarlle posesión ao Culleredo. O importante é encaixar o gol e xa facer o reprogramento suficientemente rápido. Veremos que plantexa, polo pronto sitúa o Omar Mosquera 2-3, quizáis unha situación de 1 para 1 sobre Álvaro de Alberto Bao. 20 segundos para o final, 17 segundos xoga o Pollo Artay, pois que plantexa o equipo. Balón para Quique de la Torre que xoga para a dereita. 7 xogadores no campo. Alberto Bao busca para Alberto Alonso, 7 segundos. Alberto Alonso intenta filtrarse o balón para extremo. É o partido que vai morrer nesta acción. Agora terá un lanzamento para o empate.
Eu non digo nada, pero está Alberto Bao para lanzalo. Penso que a súa capacidade, o seu contorsionismo, non, co corpo, é perfectamente quen de facelo, Pois eu digo unha cousa, eu mandaba a bomba a tirar. Se gañou eu me pía Corrales, eu penso que ten bastante chaporos. Parece que Martín Rodríguez, o encargado de executar este lanzamento, recordemos, é capaz de marcalo, veremos unha prórroga, pero se non será o Balonmán Culleredo o equipo que xogará esa fase de ascenso a primeira estatal. Unha xogada que ten moi complicado Martín Rodríguez este lanzamento, Pois a execución do lanzamento rectificado. O Pique se está de meter ese gol, pero non é así. É o Balonmán Culleredo, o equipo que se alza con victoria nesta Final Four. Recordemos que púñase por delante nese último minuto do partido. Consigue así esa clasificación para a fase de ascenso a primeira estatal. Espectacular este partido que nos depararon os dous conxuntos. Espectacular o Balonmán Culleredo e tamén, por suposto, espectacular o rendemento do MC 360 Pollartai, que creceuse no mellor momento da temporada e fixo quizáis o mellor partido da temporada, no momento que facía falta para brindarnos unha final espectacular, un espectáculo sen igual nesta festa do Balonmán galego, que non podíamos pedir máis. Un análisis agora, Santi, deste partido, desta final. Coméntanos un pouco o que acabamos de vivir nesta final. Perdón, Pablo, estaba a visualizar como os xogadores estaban a darse a man, incluso Iago Garrido estaba a falar co director deportivo Culleredo, disculpa, non estaba a atender. E a bailar tamén, podemos decilo. A música xoga na miña contra, teño que decilo. Santi Garrido, son moi dos 90. Un análise deste partido que acabamos de vivir. Pois mira, a verdade é que o punto de inflexión foi o cambio de modalidade defensiva 5-1. Penso que Iván tiña o partido en 4 goles por debaixo, non estaba o partido sentenciado como tal, pero a dinámica non lle beneficiaba. Claro, optou por un cambio de dinámica, precisamente incorporou nunha defensa 5-1 bastante profunda, con moitísimas distorsións que xerou moitísimas dúbidas. Iago Garrido e máis David tiveron que pedir tempo morto, pero non foron quenes de xestionar esa defensa, e a raíz dese traballo defensivo e ese cambio de modalidade e disposición defensiva sustentaron, digamos, a súa remontada, e con xogadores tamén como Álvaro asumindo galones nos últimos minutos, e tamén con Casal tamén nese lanzamento de 7 metros de radeiro para dar a victoria para o Culleredo, que sen dúbida non deixou de creer en ningún momento, indo incluso, se mal non me lembro, 6 ou 7 goles por debaixo. Manu, que podes decir deste equipo que sei que estáis a disfrutar desta resolución do encontro? Que podes decirnos? Que pode significar este programa con Culleredo? O encontro de xustiza, o resultado de xustiza toda a tempada, a trayectoria ao longo de todas as diferentes fases. A verdade é que non contaba, estando 6 goles por detrás, con que o Culleredo poidese remontar e terminar gañando o partido, e a verdade é que un club que está a traballar moi ben a canteira, que está a formar un proxecto sólido, outro máis na cidade na provincia da Coruña, e moi contento. E dicilo, Manu, que estou de acordo contigo en que o merecemento, non, de toda a temporada de xustiza que o Balonmán Culleredo sexa o equipo que vai esa fase de ascenso por regularidade, pero quizáis neste partido non é tan claro, non, esa xustiza, porque o Pollartai... É certo que o Pollo xogou para min unha mellor fase. O partido de onte foi un pouco trabado, pero soubo gañar con moitísima solvencia ao final a un equipo moi complicado como é o Porriño, e hoxe demostrou dende principio ao fin que é un equipo capaz de competir e que a temporada que ven vai dar moita guerra. É certo que ao final a falta de rotación, algúns postos clave en primeira línea, e esa plantilla tan completa que ten o Culleredo, con moitos xogadores con experiencia en Liga Nacional, dilatada experiencia en seleccións galegas, ao final é decisivo. Vemos a María Fresco, que está a pé de pista preparada con un dos protagonistas, Marcos Vázquez Chos. Adiante, María. Pois sí, estou aquí a pé de pista con Marcos Vázquez, un dos protagonistas desta final. Marcos, obxectivo cumprido, fase de ascenso para o Balonmán Culleredo. Pois sí, a verdade é que non mo creo aínda, isto é, non sei, increíble. O equipo como loitou ata o final é increíble. Menuda remontada fixechedes, non? Sí. Non sei por que malaban os meus compañeiros e fixen un partido de merda, pero sí, a remontada, sí, foi todo o equipo, todos aportamos algo e nada, ahora, joder, a disfrutar agora. Dille unhas palabras, xa que estás tan emocionado, a toda a afición do Culleredo. Pues
que moitísimas grazas por vir, sen eles seguro que non hubiésemos cumplido, así que moitas grazas a todo o mundo que nos apoia. Pois nada, Marcos, gracias, e podes ir a disfrutar cos teus compañeiros e eu devolvos a conexión antes de comezar con esta entrega de premios. Que é fantástico cando un xogador fala con esa franqueza, aínda que empregue palabras quizáis non adecuadas, pero a verdade é que creo que sente o que ten a flor de pele. Espectacular tamén vivir ese momento que non lo transmita desa maneira, non? A emoción. A verdade é que o desempeño do Balonmán Culleredo nesta Final Four de unos momentos espectaculares nunha semifinal moi apretada, en unha final que quizáis se lle déramos a un escritor desos que teñen premios nas letras galegas, quizáis non escribiría un final tan emocionante como este, Manu. Non, sería difícil. Digno dos mellores guións de películas ou de libros. Sen dúbida. A verdade é que tivo de todo o partido. Alegro-me moitísimo polo Culleredo, unha mágoa polo pollo, polo seu bo facer, pero sen dúbida foi un auténtico espectáculo. Os xogadores do Balonmán Culleredo agradecendo a bancada o apoio constante. Vemos tamén os equipos como se sitúan ao longo da pista. Vemos tamén os equipos campións das ligas autonómicas, o Juan de Año no masculino, e o Saeplas Cañiza no femenino, que daban moita cora a bancada, estaban a disfrutar moito desta final, e tamén é de xustiza, non, que estén aquí hoxe e disfruten desta festa tamén e deben o seu recoñecemento. Creo que dous campións, tanto o Cañiza como Meaño, tamén xustos, non, despois da súa trayectoria, e recoñecer tamén desde aquí, a pesar de que non participarán nesta Final Four, a súa trayectoria e a súa temporada. O Meaño ten o premio a súa regularidade, non? Este formato de Final Four non premia a regularidade como tal, sino que premia o desempeño en dúas xornadas ou incluso en unha, non? Co cal o premio de regularidade este ano é máis que merecido para o Meaño, que fixo as ordes de Vítor Garrido un grandísimo traballo con xogadores como Carlos Gerhard, Mini ou Super Mouco, e xa non me lembro, a xente reclamaba Super Mouco, el dicía Mini Mouco, e será sempre Mini Mouco, por reclamación persoal que non popular, non? Aí non hai democracia que valga. Xogadores tamén como Pablo Garrido e Cuenca, que foi MVP, lembraste, no pabillón de Pollo, na Seca. Tamén, bueno, deixamos o paso ao speaker do pabillón que vai presentar esta entrega de premios. Deixamos a él a voz deste streaming. Para elos solicitamos a presencia das autoridades na pista. Francisco Blázquez, presidente da Real Federación Española de Balonmán; Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán; Cristina Capelán, diputada de Deportes da Diputación da Coruña; Herencio Ferreiro, alcalde de Carballo; Manuel Valera, xerente do grupo CDC; e José Ramón Río, alcalde do Concello de Culleredo, que ademais vai estar acompañado por Miguel Suárez, concelleiro de Deportes do Concello de Culleredo. Pois a continuación queremos rendir homenaxe ao equipo arbitral desta Final Four. Eles son Andrés Rosendo, Pablo Barreiro, Pablo Torreiro, Marcos Outeda, César Díaz, Paula Calvete, Maica Zamarito, Elena González. Fuerte aplauso para eles.
Aí temos o equipo arbitral desta Final Four. Agora queremos tamén rendir recoñecemento aos delegados federativos presentes nesta Final Four. Eles son Víctor Rivera e Aurelio Barreiro. Fan entrega Francisco Blázquez, presidente da Real Federación Española de Balonmán, e Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán. A continuación, procedemos á entrega da mellor xogadora en categoría feminina. Vai facer entrega Cristina Capeláns, deputada de Deportes da Deputación da Coruña. A xogadora da Sociedade Deportiva San Bartolomeu, Sara Acuña. Non está presente Sara Acuña, pero recolle unha compañeira na súa representación. Aí temos recollendo demás de Cristina Capeláns, de deputada de Deportes da Deputación da Coruña. E agora damos paso ao premio Mellor Xogador Masculino. Fai entrega Herencio Ferreiro, alcalde de Carballo. O xogador do balonmán Culleredo, ahora sí, Rosende. Aí temos o xogador do balonmán Culleredo recollendo o premio que o acredita como mellor xogador masculino desta Final Four. E a continuación chega o momento de rendir homenaxe aos mellores porteiros. Imos comezar co mellor porteira categoría feminina. Foi entrega Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán. A xogadora do balonmán Chapela, Alba Sierra. Aí temos a Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán, facéndolle entrega a Alba Sierra do premio mellor porteira desta Final Four. E agora é o turno do mellor guardarredes categoría masculina. Vai facer entrega Francisco Blázquez, presidente da Real Federación Española de Balonmán. A xogador do Pollo, Artae, Santi Bomba Picaño. Aí recibe Santi Picaño das mans de Francisco Blázquez, o trofeo que o acredita como mellor porteiro masculino. Pois agora chega o turno dos premios colectivos. Imos comezar co segundo clasificado categoría feminina. Vai facer entrega Manuel Varela, xerente do grupo CDC,
o Balonmán Chapela. Aí temos a todas as xogadoras do Balonmán Chapela recollendo o premio que as acredita como segundas clasificadas. Ahí están recibiendo a Manuel Varela, gerente del grupo CDC, o premio segundo clasificado categoría femenina. A continuación, chega o momento do segundo clasificado masculino. Vai facer entrega Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán, o Pollo Artai. Aí van recibir las mans do presidente da Federación Galega de Balonmán, Bruno López, o premio que se acredita como segundos clasificados categoría masculina. Y a continuación imos a proceder a entrega do primeiro clasificado más categoría feminina. Vai facer entrega Cristina Capelán, deputada de Deportes da Deputación da Coruña. O equipo Sociedade Deportiva San Bartolomeu. Cuando fuimos los mejores, los bares no se cerraban, cada noche en firme, a la hora señalada. Cuando fuimos los mejores, las camareras nos mostraban la mejor de sus sonrisas en copas llenas de arrogancia. Cuando fuimos los mejores. Cristina Capelán fai entrega a Sociedade Deportiva San Bartolomeu
o premio de primeiro clasificado femenino. Cuando fuimos los mejores, nuestro Troyo nos acechaba, mercaderes de deseos, habitantes de la nada. Cuando fuimos los mejores, dejamos de ser nosotros lo peor que llevas. Fuerte aplauso para as xogadoras da Sociedade Deportiva San Bartolomeu. Cuando fuimos los mejores. A continuación facemos entrega o primeiro clasificado categoría masculino. Fai entrega José Ramón Ríobo, alcalde do Concello de Culleredo, acompañado de Miguel Suárez, concelleiro de Deportes do Concello de Culleredo, o equipo Balonmán Culleredo. Cuando fuimos los mejores, el dinero se gastaba, se podía comprar todo, incluso vuestras almas. Cuando fuimos los mejores y la vida no se pagaba en todas las esquinas, mi juventud se suicidaba. Cuando fuimos los mejores, cuando fuimos los mejores. Aí temos os xogadores do Balonmán Culleredo. Cuando fuimos los mejores, cuando fuimos los mejores, cuando fuimos los mejores. Aí temos os xogadores do Balonmán Culleredo con ese título, primeiro clasificado masculino. E chega o momento dos campións deste ano 2020-2021, un ano na que nas nosas temporadas estivemos acompañados pola COVID-19 e que aínda así hemos logrado ter dous campións, un en categoría femenino e outro en masculino. Comezamos categoría femenina. Vai facer entrega Cristina Capelán, deputada de Deportes da Deputación da Coruña, acompañada de Paco Blázquez, presidente da Federación Española de Balonmán, o equipo Balonmán Ciplas a Cañiza.
Aí temos as campeonas de Liga 2021, as xogadoras de Ciplaza Galliza. Y para rematar esta entrega de trofeos agasallos, llega o momento do campeón de Liga categoría masculino. Vai facer entrega Francisco Blázquez, presidente da Real Federación Española de Balonmán, o equipo Asmúbal Meaño. Paco Blázquez, acompañado do alcalde do Concello de Culleredo, José fai entrega o título de campeón de Liga o Asmúbal Meaño. Muchas gracias a todos por acompañarnos en estos días de Final Four. Noraboa aos gañadores que teñan un feliz regreso a casa. Muchas gracias. Con estas imaxes despedimos a retransmisión. Non sen antes agradecer a Santi Garrido que aguantou aquí o meu carón nesta loita, nestes 2 días intensos, nesta maratón que acabamos de fazer de balonmán. Santi, moitas gracias por estar aí. Un esforzo ciclópeo, diría eu, non? Traendo o termo da mitoloxía griega, pero de un esforzo que valeu moitísima pena, xa non solamente polos equipos, polo, en fin, polo nivel, senón por estar o teu carón, que xa sabes que, aínda que cheire atópico, é unha realidade como o mundo, a amistade que teño contigo en boa medida, e gracias a este deporte co cal agradecido sempre de coincidir contigo nestas retransmisións, querido Pablo. Gustaríame decir que recíproco, xa tal Manu López, moitas gracias por estar aquí hoxe connosco tamén. Gracias a vos tamén por darme a oportunidade de estar aquí nesta fin de semana de balonmán. Un placer estar con Santi, con Paloto, grazas. Gracias por aportar a túa sabiduría e por suposto tamén moitas gracias a todas as persoas que participaron nesta retransmisión, a produtora que parece invisible, non, neste proxecto que estamos a montar como toda esta temporada, gracias á Federación Galega de Balonmán, pero que están a facer unha labor espectacular para facer isto posible. Tamén ese recoñecemento ás persoas que fan posible toda esta
este evento, ¿no? A federación que está a traballar arreo neste tipo de eventos, e tamén poñer en acento esa saúde do balón galego neste día das letras galegas. Agradecer tamén aos espectadores, a Pitu que estivo tamén na xornada de onte, por suposto, e tamén a todos os espectadores que viron e participaron no chat. A verdade é que foi unha experiencia espectacular. Esperamos que podamos repetir no futuro en tempos mellores. Desexaré tamén os equipos a mellor das sortes nos retos que lles quedan. Poñemos fin á retransmisión, as últimas palabras que a miña Gorsia pode proclamar, e pechamos a retransmisión con ese éxito de máis de medio millar de espectadores neste último partido. Sen máis, despídome e ata a próxima. Saúde e saúdos. Gracias. Bueno, pues por lo pronto vemos defensa sincero, como xa falábamos antes por parte do apoio, non? Cun bloque central sólido, marco 2, activos 3, non? Vemos ese movimiento xa o balón que está xa a xogar no pabellón de Tarrio. Vemos a Marcos Vázquez que busca unha situación favorable para Álvaro, que transforma o primeiro gol. Tremenda calidade de Marta Rodríguez. Pablo Garrido empezou o partido moi intenso, xerando moitísimas ventaxas. Agora Para el extremo Iván Fandiño, gol de Iván Fandiño, gol, 1-0.
A provincia da Coruña leva escrito no seu ADN que sairemos desta. Porque provincia da Coruña é ter máis costa ca ninguén para sair a toda costa. É aprender das nosas rías e saber que detrás das horas baixas veñen as altas. Provincia da Coruña é saber que non é a fin do mundo, senón outro principio. Provincia da Coruña son faros que aluman camiños e camiños que dan luz ao mundo. Provincia da Coruña é Rosalía, Emilia, María e Luís, Mario, Miriam, Pedro, Raúl, Ana. Provincia da Coruña é ter carácter, é ter norte de sobra e nunca perdelo. Provincia da Coruña é ter un mundo para vestir o mundo. É construir novos horizontes e saber que o vento nos ensinou a voar alto. É forza, é pólvora. É levar miles de anos resistindo treboadas. É ter o que hai que ter para sair desta máis fortes, máis xuntos. Provincia da Coruña. Temos o que hai que ter para sair desta.